Ben, se vos parece, damos comenzo ás sesións da tarde e co ánimo de que podamos ter máis tempo para o coloquio do que estamos tendo. Eu sou o primeiro en darme conta de que ao ser tan apretado o programa, especialmente da mañá, nos quedemos todos, pois eu teño apuntadas aquí 10 preguntas, etcétera. Non? Ben, entonces as miñas palabras non son para presentar al profesor José Luis Villacañas, senón máis ben darlle a benvida, agradecerlle que aceptara tan xerosamente a nosa invitación. O seu larguísimo currículum aí sintetizado, esquematizado, o tendes. Si quixera dicir algo sobre o seu recorrido a modo de dar a benvida, non? Villacañas é un referente fundamental hoxe na estrutura intelectual do noso país. Digo estrutura intelectual porque non é que teña unha labor de escritor, de filósofo, digo de escritor porque ten novelas publicadas, de filósofo, con un número amplísimo que eu non sei de onde saca o tempo, porque tarda un máis en lelos que en escribilos, non? Amplísimo de libros, de obra publicada, senón que é un home que dinamiza institucionalmente dende revistas, dende o seu departamento, dende fundacións, a vida cultural do noso país. Entonces, neste sentido, é unha referencia fundamental. Hoxe non se pode facer nada sobre Kant ou a partir de Kant no noso país, se non é contando o inmenso traballo de Villacañas. Citaré únicamente porque é un dos seus traballos últimos, Dificultades con la ilustración, que é unha retoma de asuntos de fondo, bueno, de fondo e a veces no tan fondo, kantiano. É un deses autores que non só escriben sobre Kant, senón que Kant é un eslabón primordial en toda a súa concepción filosófica. Non se pode entender todo o seu traballo no campo da filosofía política, cando se plantean enfoques éticos, etcétera, se non é a través da figura de Kant. Pero non é, nin moito menos, o único. Hai outro xigante da socioloxía, pero da teoría en xeral da sociedade, que é Max Weber, sin o cal é dos poucos filósofos, penso, a diferencia de outras épocas, en que integran, e creo que moi felizmente, a Weber no seu traballo non só no campo das ideas, sino tamén no campo da historia. Quixera citar unha obra, tamén porque é das últimas, que penso que é fundamental. Creo que é un libro que tiñamos que debatir, que é a historia del poder político en España, no? Aí pode verse en un libro de historia, porque ten esta faceta tamén de historiador, ten un libro sobre Jaume I, los reinos hispánicos, en fin, e esta faceta de historiador que a leva ao campo especialmente das ideas políticas, do poder político, máis que das ideas políticas, se reflexa fundamentalmente, e aí conversen o plano filosófico, o plano teórico, co plano estrictamente de historiador. Precisamente esta perspectiva de historiador está moi presente na súa labor filosófica, é dicir, é unha retroalimentación. A teoría alimenta o seu campo de historiador e o seu campo de historiador está moi presente, como digo, na súa labor filosófica. Entonces, ese libro merecería un enorme debate neste país donde non se debaten os libros. Non? Non se debaten os libros. Sería fundamental para que pudiéramos, quizá,. Cambiar, no? Xa unha perspectiva histórica do que foi o noso pasado máis inmediato e non tan inmediato, porque o libro é un período enorme de séculos o que abarca, senón que posiblemente tamén cambiase a nosa perspectiva sobre o noso presente. Nada máis, ten a palabra José Luis Villacaña. Gracias. Muchas gracias, Jorge, por esta amable presentación que naturalmente también es un motivo de reflexión para mí y de integración, ¿no?, de cómo a veces nos ven otros, ¿no?, y introducir ahí de un modo realista, pues, determinadas expectativas que no siempre estamos seguros de cumplir. E muchas gracias ao Consello da Cultura Galega, naturalmente, por esta amable invitación. Muchas gracias a su director, al profesor Ramón Millares y los amigos, tantos amigos, ¿no?, de Vigo, de A Coruña, que hacen sentirme a mí, a un andaluz recriado en Valencia y vapuleado en Madrid, me hacen sentirme como en casa siempre que estoy acá, ¿no? En fin, es un honor verdaderamente emotivo, ¿no?, el poder dirigirme a una representación tan importante de la cultura gallega. Mi exposición, como saben, se va a referir fundamentalmente a el mito de Sísifo, a esta obra, la primera obra que podemos llamar más ensayística, más filosófica de Camus, y voy a hacer una primera parte oral, porque quiero resumirla, y la segunda parte voy a leer el texto relacionado estrictamente con el mito de Sísifo, porque hay algunas sutilezas, ¿no?, que no estaría en condiciones de improvisar, ¿no? Mi intervención quería poner en relación tres autores, pero en realidad lo que deseo hacer con estos tres autores es configurar el marco adecuado, o que yo considero adecuado, para que como contrapunto pueda surgir una idea nítida de la especificidad de Albert Camus y de la especificidad de su trabajo del mito, ¿no? Podemos decir que son tres grandes autores que se han especializado en el trabajo del mito, y entre ellos, espero poder definir de forma nítida cuál es la índole del trabajo del mito que hace Albert Camus, ¿no? Estos tres autores son Carl Kerényi, son Hans Blumenberg y Albert Camus. Kerényi ha hecho un recorrido bastante contemporáneo al de Albert Camus, y por eso creo que puede servirnos de hilo conductor para una primera noticia, una primera apunte de lo que creo que los reúne a los tres, ¿no? Y a partir de Kerényi abordaré justamente por el principal mito que él elabora, que es el mito de Prometeo. Elaboraré algunos detalles acerca de cómo lo ve Hans Blumenberg este propio mito y la estructura del mito, y con estas dos premisas marcharé al mito de Sísifo para hacer un análisis, creo que diferencial. Como saben ustedes, Kerényi, que tiene una obra importante vinculada a Jung y vinculada a otros estudiosos del mito muy importantes como Furio Jesse, procede naturalmente de la escuela de Imago, de la escuela freudiana, ¿no? Y su tesis fundamental acerca del mito es esta: el significado de los mitos tiene que ver con la existencia. Como es natural, toda la exposición estará bajo el gran paraguas teórico de la filosofía de Heidegger y de lo que podemos llamar la analítica existencial, ¿no? En el caso de Kerényi, esa analítica existencial da paso a una hermenéutica existencial que intenta es mostrar cómo el significado de los mitos tiene que ver con la existencia humana. Lo interesante de esta tesis es que en el fondo reproduce a su manera lo que podemos llamar la estructura de la filosofía idealista. Los mitos son las estructuras arquetípicas que regresan en la existencia humana en tanto estructuras derivadas. Si la estructura del pensamiento idealista en su última manifestación siempre es una herencia del platonismo, basta recordar a Kant, ¿no?, la diferencia entre arquetipo y ectipo, podemos decir que Kerényi actualiza esta diferencia específicamente idealista y muestra que el mito es algo así como el arquetipo que se repite, en la existencia, de algún modo. Esto, obviamente, está atravesado por la problemática nietzscheana del eterno retorno. Pero es un eterno retorno, en este sentido, no de lo mismo, ¿no?, sino de la variación de lo mismo, de la metamorfosis de lo mismo. Lo específico de Kerényi es que, basándose en algunos autores muy relevantes, como Thomas Mann, por ejemplo, y también sobre Ortega, al que cita con agrado, es que el mito significa, en relación con la existencia, de un modo no conceptual. Esta es la clave en la que deseo insistir. Esto es, el mito ofrece una autoconciencia acerca de la existencia, pero es una autoconciencia que no puede reducirse ni volcarse, ni hacerse exhaustiva desde el punto de vista específicamente conceptual. Es una autoconciencia no conceptual, lo cual podríamos acudir a determinados autores para decir que en el fondo es una autoconciencia metonímica, es una autoconciencia metafórica, etcétera, etcétera. Desde este punto de vista, el trabajo del mito muestra los límites de la conceptualidad. El trabajo del mito muestra que la filosofía no puede construirse como un horizonte conceptualmente autorreferencial o autodeterminado o autosuficiente. La filosofía que explica el mito es muy consciente de sus propios límites categoriales y es muy consciente de que su estructura conceptual es defectuosa. Creo que es justo hablar de Camus en relación con esta forma de ver las cosas, porque el mito de Sísifo no es una obra conceptual. Más bien es una obra que muestra una clarísima voluntad fenomenológica, como luego diré, pero que no quiere dar ningún paso a una estructura sistemática conceptual. Y en este sentido podemos decir que confirma alguna de las ideas o alguno de los planteamientos de Karl Kerényi. Podemos decir, en cierto modo, que es una metafilosofía en el sentido de que nos identifica una situación que es condición de posibilidad de la filosofía, pero que rechaza ser filosofía, rechaza dar el paso a la construcción de la filosofía. Esto le da al texto de Camus un aspecto de testigo de la situación, un aspecto de diario, diario secreto de un hombre secreto, ¿no? Un hombre que está militando, en cierto modo, en la resistencia, de polémica, de apuesta, de reivindicación, que siempre tiene un tono existencial característico. Esa dimensión existencial, no conceptual, se ve en la premisa básica del libro, que me voy a permitir leerla para identificarla y tenerla en la memoria de lo que luego diré. Porque la premisa de todo el libro, la premisa que explica la metáfora no conceptual de la roca que lleva Sísifo es esta. Cuando las imágenes de la tierra se aferran con demasiada fuerza al recuerdo, cuando la llamada de la felicidad se hace demasiado apremiante, entonces la tristeza se alza en el corazón del hombre. Es la victoria de la roca, es la roca. Una angustia inmensa es demasiado pesada de llevar. Son nuestras noches de Getsemaní. Esta descripción claramente existencial, claramente heideggeriana, angustia, pero una angustia especial, como luego veremos, una angustia pesada de llevar. Las noches de Getsemaní, las noches de pasión, ¿no?, en el Monte de los Olivos, estas noches en que se sueñan los olivos, se sueña el mar cercano, estas noches son las que dan realmente la índole existencial, condicional, de lo que se va a tratar en el mito. Sin identificarla, no podemos avanzar en su comprensión. La segunda nota que quería poner encima de la mesa es otro texto que me interesa citar porque lo ha marcado de manera muy nítida Hans Blumenberg al principio del capítulo fundamental de su libro Trabajo del mito, Arbeit am Mythos, que es una cita de Franz Kafka y que nos permite encadenar con el libro de Camus, porque como saben ustedes, el último capitulito del libro de Camus estaba dedicado a Kafka como representante de lo que quizá pudiera ser la creación absurda. Si os recuerdan, Camus propone que Kafka, en el fondo, es uno de tantos que ha construido una conciencia teológica, ¿no? Lo fascinante de Kafka para Camus es esencialmente que Kafka siempre acaba abrazándose al Dios que lo devora, ¿no? O al menos así lo interpreta él. Es muy importante porque ha usado lo que todos los demás utilizan como lo que podemos llamar soportes consolatorios o consoladores de la teología, la existencia de Dios. Kafka la utiliza para mostrar que ese Dios en el que otros se refugian, y otros es Kierkegaard, es Jaspers, es toda la teología existencial, Kafka, sin embargo, la propone de manera enormemente cruel porque nos muestra cómo ese Dios, que para los demás es un consuelo, para él es un animal que nos devora, ¿no? Pero a pesar de todo, dice Camus, los personajes de Kafka se abrazan al Dios que los devora. Pero hay una cita, a mi modo de ver importante, de Blumenberg al principio del trabajo del mito, que es un fragmento de la carta de Kafka a Max Brod, a su amigo íntimo Max Brod, ¿no? Y este pasaje dice así. Es el segundo texto que tenemos que tener en la memoria para comprender lo específico de Camus. Imaginábamos lo divino como lo más lejano posible, y todo el mundo de los dioses era solo un medio para alejar el elemento decisivo respecto del cuerpo terreno, para darle aire a la respiración humana. Como saben ustedes, el capítulo que dedica Blumenberg al análisis de este texto es decisivo para desplegar la teoría de Blumenberg de la omnipotencia de la realidad. Blumenberg lo que hace es decir, Kafka, en contra de Camus, pero luego extraeremos las consecuencias, Kafka ha identificado la omnipotencia de la realidad. Es un buen lector de Goethe y en el fondo ha comprendido la estructura del mundo clásico. Y la estructura del mundo clásico es la que decía Goethe: siempre que me enfrento a lo terrible de lo real, me escudo detrás de un símbolo, ¿no? Siempre que el ser humano se ve desprotegido ante la propia estructura de lo real, se escuda detrás de una imagen, ¿no? Se escuda detrás de un producto cultural, ¿no? Kafka dice lo mismo. Imaginábamos lo divino como lo más lejano y en ese espacio intermedio producíamos dioses para mantener a raya a lo más divino, a lo decisivo, para que así el ser humano tuviera espacio para respirar. Esto es, los mitos son desplazamientos, sistemas de interposición entre el ser humano frágil, cuerpo, y lo divino en el sentido de aquello que nos amenaza, lo terrible, la omnipotencia de lo real. De este modo, la interpretación que hace Kerényi del mito de Prometeo o la interpretación que hace el propio Blumenberg del mito de Prometeo, como la interpretación que hace el propio Freud del mito de Edipo, es prácticamente semejante desde el punto de vista funcional. De lo que se trata es de ganar espacio para el ser humano, de proyectar lo real, lo omnipotente real, lo más lejano posible, y en el intersticio, en ese espacio intermedio, proponer productos culturales, historias que aplazan el resultado, sacrificios que conceden tiempo, rituales que, igual que le sucede al neurótico compulsivo, nos permite escudarnos detrás de ellos para que la realidad no nos aplaste. Desde este punto de vista, el mito no es sino un ejercicio de distanciamiento. Es una de las maneras que tiene el ser humano de ganar espacio, de ganar tiempo, de ganar perspectiva, y así considerado es una función de la inteligencia. Ahora, la clave en la que tanto Kerényi como el propio Blumenberg insisten es que en el fondo esa interposición de productos culturales siempre es realizada por personajes cuyo arquetipo profundo, cuyo arquetipo humano profundo es el trickster, el tramposo, el impostor. De ahí que Thomas Mann haya comprendido, ¿no?, de manera muy especial que la estructura de la narración, como nuestra picaresca, siempre es una estructura basada en la impostura, en el fraude, en el estafador Félix Krull, etcétera, etcétera. Esto es, tanto Prometeo como Edipo son unos tramposos, han sido ladrones, han engañado a los dioses, han propuesto sistemas para aplacar un poder omnipotente, pero sistemas retóricos que en el fondo hacen que alguien completamente impotente, como es el ser humano, se dote de alguna herramienta de distracción en relación con lo real, ¿no? Y por lo tanto, parafraseando una cita de Georg Simmel, podríamos decir que el hombre es siempre el animal de los medios, inadaptados, inadecuados. Esto es, por mucho que construyamos el mito, por mucho que construyamos rituales, sacrificios, por mucho que quememos solo la grasa y nos comamos la carne, por mucho que hagamos todo este tipo de cambalaches con la potencia de lo real, en el fondo estamos completamente convencidos de que es una forma de aplacar la angustia y una forma de transformar la angustia en miedo. Esto es, una forma de desactivar la estructura de poder traumático que tiene la angustia y aplazarla con la finalidad de que generemos un tiempo que nos permita identificar un objeto, que nos permita establecer algún tipo de identificación o algún tipo de superación mediante el conocimiento. Pero en realidad son procedimientos que no pueden superar la estructura de impostura o la estructura de fraude que tuvieron en su propio principio. Y por lo tanto, todas las estrategias culturales están connotadas ineludiblemente de una gran fragilidad. Y esta fragilidad es lo característico del ser humano. La tercera cita que me gustaría poner en la memoria de ustedes es una cita de Kerényi que dice literalmente: el Prometeo, y el Prometeo, naturalmente, que se elabora a través de la literatura por parte de Goethe, no es Dios, ni titán, ni hombre, sino el inmortal prototipo de hombre como el rebelde original y afirmador de su destino, el original habitante de la tierra, visto como un antidios, un señor de la tierra. De este modo, tenemos un mito originariamente gnóstico en el que lo que se da en la tierra, lo que produce el hombre, lo que produce el hombre como señor de la tierra es fraude cultural, voluntad de engañar la omnipotencia de lo real, ulteriormente siempre incapaz de detener su irrupción. Es una pantalla muy delicada, muy frágil, culturalmente poco eficaz a la larga. En este sentido, el mito es autoconsciente de esta dimensión frágil de la propia propuesta. Y por lo tanto, el mito enseña también al ser humano a no creerse la omnipotencia de su propia poiesis, de su propia creatividad. El mito es siempre una potencia antinarcisista, ¿eh? O al menos todos los mitos griegos lo son. Es una potencia de límite, de finitud, de mostrar que la capacidad humana para engañar a lo real es un poco ficticia, es un poco fraudulenta. Y esto porque además la capacidad que tenemos de ganar tiempo con el relato nunca puede traernos el dominio de los acontecimientos en el tiempo. El mito de Prometeo siempre tiene consigo el carácter de la esperanza como el final de los males. Pero, mientras tanto, ha producido la transformación de la angustia, que es instantánea, en la curiosidad, que ya es un aplazamiento temporal, ¿no? Sin embargo, el hecho de que el final del mito nos traiga como resultado la irrupción siempre de lo real, esto es, el descubrimiento del carácter tramposo del creador del mito, nos muestra que la temporalidad nunca está en nuestro poder. Esto es, no es un hecho sobrevenido que lo sobrevenido sea la estructura de la historia, sea la estructura del tiempo. Lo sobrevenido, lo descontrolado, lo incapaz de poder ser dominado, es la estructura de la temporalidad, que es la demostración palpable de que aquello que ganamos con el mito, que es tiempo, ni siquiera lo ganamos del todo o lo manejamos del todo. Creo que el mito, desde este punto de vista, es la configuración de un pequeño poder humano, el poder de narrar, pero es un poder humano que no logra vencer a la omnipotencia de lo real. En este sentido, divide un poco los poderes, ¿no?, que es la estructura misma de la historia, divide los poderes, concede al hombre un pequeño poder, pero no lo cambia de esencia. Creo que todo esto, creo que esto es lo suficiente que debemos conocer para poder entender lo específico del mito de Sísifo y lo específico de la manera en que Camus aborda el mito de Sísifo. Porque todo el escrito de Camus está concernido por esta interpretación originaria del mito de Prometeo, más destinado a separarse de lo divino que a vincularse a él. Se puede descubrir desde la cita de Píndaro que elige Camus, no te afanes, alma mía, por una vida inmortal, que es una demostración palpable de la pérdida de la esperanza, hasta la página final, en la que se desprecia la posibilidad de que el hombre se ocupe de la esperanza. Ese no es asunto tuyo, nos dice Camus. Y esto es así porque hay en Camus una hostilidad congénita, este punto hay que subrayarlo, al fraude consolatorio del sacrificio. Su creación cultural no es la de Prometeo, sino esa que se ha llamado la creación absurda. La enseñanza positiva de su aproximación al mito de Sísifo, que Camus desea subrayar una y otra vez, consiste, dice, en apartarse del subterfugio, del fraude. Hay una especie de paradoja en esta propuesta. A fin de cuentas, las obras de estos personajes, como Sísifo y Prometeo, es una obra de farsantes. El sacrificio, la creación del espacio de la diferencia, la elevación del mundo humano, era un subterfugio aplazador. Fruto de un estafador, no podía ser tomado completamente en serio. Al fin y al cabo, es obra del imaginar. Aquí hay una resonancia espinosiana. ¿Qué es lo más coherente con el tramposo? Hacer trampas es consecuencia de la debilidad. Así que creernos las propias trampas siempre es una tentación de coherencia. Ante el terror de lo real, perdernos en los sueños y en las imágenes solo funciona si las dotamos de poder y de tiempo. Eso hace el sacrificio ritual. El ser humano no se ha movido en realidad, pero se ha escondido en sus rituales. Es casi inevitable que el estafador se crea sus propios trucos. Con eso, el sentido del mito queda completamente alterado. En lugar de mostrarnos lo débil que es el mundo que hemos construido con nuestra creación, nos hace creer que hemos disciplinado la omnipotencia de lo real, organizando la división de poderes entre cielo y tierra, de la cual se deriva un orden del tiempo controlado por la expectativa. La expectativa es el carácter fundamental del poder. El impotente es el que no tiene ningún tipo de expectativa. El mito genera poder y genera fundamentalmente expectativa. El mito de Sísifo que organiza Camus no protege estas componendas. Camus parte de la evidencia de que esa operación sublimadora, que es la protohistoria de toda religión y de toda esperanza, encierra el peligro de creer sus propias construcciones como consuelo. Su propuesta, por tanto, es atenerse a la experiencia originaria, estar frente a la de la realidad, sin trucos. A decir verdad, dice Camus, a decir verdad, los corazones puros saben ver por doquier ese lugar geométrico del hombre y lo inhumano. Lo inhumano es la omnipotencia de lo real. A ese punto geométrico debe atenerse. Ya hemos visto aparecer los corazones en dos textos decisivos y todavía saldrán a relucir más. Pero por ahora debemos seguir un poco el texto que comentamos. Esa geometría limpia y precisa que contrapone el topos de lo humano y de lo inhumano en su punto de encuentro. Por eso Camus le presta tanta relevancia a ese momento final de Sísifo, que lejos ya de su experiencia como impostor y farsante, es separado de sus trucos por los dioses y condenado a una vida desnuda de interposiciones culturales, en combate directo con la piedra. Esa imagen de un Sísifo obligado a enfrentarse al destino con claridad, sin trapacerías. Eso es lo que domina en el tratamiento de Camus, y con esa operación de concentrarse en el Sísifo ya eternizado en el castigo, ha dado relevancia histórico-filosófica al mito que analiza. Sísifo en el infierno es el mito propio de una humanidad final, que ya ha dejado de creer que engaña a lo divino con sus propias creaciones culturales. Pero es también el mito del abandono de toda aspiración a desplazar la omnipotencia de la realidad. De esa escena brota el planteamiento del hombre de Camus, el que quiere, dice, saber si es posible vivir sin apelación y que se exige a sí mismo vivir solamente con lo que sabe. Lo que sabe es aquello que hemos llamado noche de Getsemaní, y ahora debemos analizarla bien. Pues al mantenerse en la premisa misma de la situación original del mito, Camus altera en un movimiento muy peculiar, muy diferente del de Blumenberg, esta misma premisa. La comprensión de lo real y de su omnipotencia es completamente diferente. De una forma inequívoca, que caracteriza su posición mediterránea y naturalista, se ha distanciado de una idea demasiado unilateral de la omnipotencia de lo real. No es la suya una doctrina nihilista y meramente patética. Quizá aquí se muestre que su universo no es el de Nietzsche, es un universo muy, muy influido por Nietzsche, pero su universo no es el de Nietzsche, quien a su manera, y como en Sade, todavía sigue pensando en el dolor como la única potencia que de verdad humaniza. Camus tiene otra percepción. Volviendo a hablar de los corazones, nos dice que, cito, tenemos una enojosa tendencia a llamar destino solamente a lo que nos aplasta. Pero también la felicidad, a su manera, carece de razón, pues es inevitable. La omnipotencia de la realidad también impone la felicidad inevitable. Y en Camus se presenta siempre, esa felicidad se presenta siempre con un aspecto inhumano. Tras perseguir la cuestión animal, la filosofía puede ver hoy que ese es el punto cero en el que se coloca Camus. El hombre no produce ni crea su goce. Y por eso en medio de la felicidad corre tanto peligro como en medio del sufrimiento. La felicidad y lo absurdo, dice, son dos hijos de la misma tierra, son inseparables, concluye. El binarismo es ya animal y originario. Esa premisa del ensayo sobre Sísifo es también la primera página del extranjero. En realidad estamos ante lo más peculiar del universo literario de Camus. La felicidad como la prueba más poderosa del absolutismo de la realidad, hermana por ello de la desgracia, que nos lleva a ese mundo poderoso de contrastes en el que domina la pobreza y la luz. Tenemos aquí los ecos del Camus de Noces, el homenaje al destino feliz, salvaje y desdichado. Anclado en el punto cero de la vida animal, dotado de un naturalismo elemental, Camus defiende que, cito, en el apego de un hombre a su vida hay algo más fuerte que todas las miserias del mundo. Se trata de un juicio del cuerpo que adopta la costumbre de vivir desde el primer día de la vida. La lógica del cuerpo es más fuerte que la lógica del sentido y la impone, la genera. Desde luego es una lógica inocente. Ese es el punto pagano de Camus, que ve cómo se activa en el fondo del principio de dicha, atravesado por el cuerpo el elemento de la muerte. Ambos son propios de la omnipotencia de lo real. Porque ahora podemos verlo, como en Freud, la omnipotencia de lo real tiene una señal de su carácter indomable, la ambivalencia. Ambivalencia que anida en el seno de un ser humano que no puede constituir un mundo como unidad, sino como dualidad. A esto le ha llamado Camus un enfrentamiento, es una cita, un enfrentamiento perpetuo del hombre con su propia oscuridad. Su resultado es una exigencia de transparencia imposible. En la situación originaria del mito, en esta presencia de la omnipotencia de lo real y sus opacidades, ancla, dice Camus, una rebelión metafísica que se consuma en una experiencia individual, no en un concepto. Es un vivir que se reduce a hacer que viva lo absurdo. Repetición, pero no producción de diferencias. Todas las diferencias que podamos producir caen bajo la estructura de una identidad, la ambivalencia. Pero veamos de qué se trata en ese mantenerse firme ante el principio de la omnipotencia de la realidad con todas sus ambivalencias. Pues Camus tiene algo de dionisíaco, y eso significa que ese goce originario del cuerpo no está disponible por ningún truco ni artefacto, ni desde luego está asegurado por ninguna identificación Sublimación, intensificación o ascesis metódica y sádica. Es previo a todo esto y también lo es al final, lo que al final queda. El Sísifo de Camus fue un hermano de Prometeo y como él fue listo, prudente, bandido, estafador, también robó a los dioses sus secretos, llegó incluso a encadenar la muerte. Uno de sus trucos conocidos fue engañar a Plutón. Mediante su ardid consiguió regresar al mundo y a lo que más amaba, al mar resplandeciente y las sonrisas de la tierra. Aquí, en su pasión por la vida, en tanto portador de las pasiones de esta tierra, no entenderemos nunca a Camus, yo creo, si no comprendemos la prehistoria en Gide, en Les Nourritrices terrestres, ¿no?, que es el libro en el que él verdaderamente se ha formado. En tanto portador de las pasiones de esta tierra, Camus comprendió que Sísifo gozó en la prehistoria de su condena. En ella veía Camus a su paisano Meursault. Sin comprender esta prehistoria de gozo, no entendemos la interpretación del mito de Sísifo, ni su voluntad de reducir toda historia ulterior a esa prehistoria esencial. Los radiantes destellos del cosmos literario de Noces, del Minotauro, del revés y el derecho, también juegan aquí como la prehistoria de su interpretación existencial. Y todo eso ha concedido al librito del mito del Sísifo su fuerza enigmática y su inolvidable capacidad de seducción. Como resumen de la mejor producción de Camus, la primera. Al depositar esos rayos propios de la experiencia vivida en medio de las elaboraciones descriptivas, Camus supo alejar el brillo de su, alojar el brillo de su escritura en una aproximación que evadía el indeseable abordaje filosófico. Pero en la misma lógica del cuerpo, cuando ya están gastados y vedados los ardides de Sísifo para asegurar las sonrisas de la tierra, Camus debía mostrar la omnipotencia de lo real y con ello abrir paso al cuidado que está en el principio mismo del mito. Y por eso con certeza habló de lo absurdo como la rebelión de la carne. En ella misma estaba encerrada el espesor del principio de la realidad. Este es el punto frente a Blumenberg o frente incluso a Freud o frente a Lacan, si se quiere. Es en la carne donde está alojada, encerrada, la omnipotencia de la realidad. Allí está dotada de un poder capaz de exaltarnos y negarnos, de presentarnos de repente un mundo propio y humano, pero también extraño y siniestro, tanto más terrible por cuanto viene de la mano de la memoria del luminoso goce. Que estamos hablando de la premisa originaria, ancestral, arquetípica del mito, lo vemos bien cuando Camus dice: la primitiva hostilidad del mundo asciende desde el fondo de los milenios hasta nosotros. Aquí está el trabajo del mito, obviamente, jugando. Pero ¿qué sería de la hostilidad si no hubiera señal alguna de la casa? La ambivalencia freudiana, que se concentra en lo siniestro, ahora queda resumida en esto: los hombres segregan inhumanidad. Ese malestar ante la ambivalencia es la experiencia misma de lo absurdo. Y lo único importante era si se podía ser fiel a esta experiencia o si era preciso buscar un consuelo mediante un rito sacrificial. Sísifo en la postrimería significa Sísifo que dice no a ese rito. Ya no hay tiempo para eso. En realidad, Camus se planteó la pregunta de un modo profundo, que quizá no pasó desapercibida a Lacan. Cito: saber si el hombre es libre exige saber si puede tener un amo. Pues en todo rito se trata de eso, de reconocer un amo. Este momento estático en que irrumpe lo inhumano en lo humano, era todo lo que Camus necesitaba. A este instante prestó su atención apasionada. Todo el ensayo es una descripción fenomenológica de ese instante, sin desplazamiento, sin ganancia de tiempo. En este sentido, su concentración en el lugar en el que surgen todos los mitos, en su condición originaria, no hace sino apurar el desnudo vivir en su llama más viva. Ahí radicaba la invocación a la decisión más grave, aceptar ese universo ardiente y helado o darse muerte. Camus cambió la forma de entender la índole de la piedra que transformaba Sísifo, que transportaba Sísifo. Cuando explicó en qué consistía, habló de la llamada apremiante a la felicidad y de las imágenes de la tierra demasiado aferradas al recuerdo. Esa era la victoria de la piedra, la angustia de Getsemaní. Esa era la piedra. Esa ambivalencia de una felicidad que ya es pasado, de un gozo que ya es dolor, de un amor que ya es odio, le hace impotente y rebelde a la vez. Otra de las ambivalencias insuperables, como la que se da en el camino hacia arriba y el camino hacia abajo, que es la estructura del mito, pero también la estructura de Empédocles. Todas ellas constituyen el arca, el arcanum de lo humano, que encierra lo inhumano, la aspiración de familiaridad burlada por lo siniestro. Lo único que está prohibido en esta ampliación retórica del mito que nos ofrece Camus es ofrecer sacrificios a nadie, asegurar el alivio, ganar tiempo. Ahora la omnipotencia de lo real queda encerrada en el pecho como ambivalencia siempre dispuesta a estallar, que nos tiene a su merced con su ritmo secreto, en la medida en que nosotros tampoco disponemos de él, ni por lo tanto de nosotros mismos. Ritmo, no tiempo. Esta es la diferencia entre Sísifo y Prometeo. Lo que Camus llama lo absurdo solo puede entenderse bien a partir de esta omnipotencia de lo real que se percibe como felicidad que amarga la vida o como inhumanidad de lo familiar. Ese encuentro, dice Camus, en su mayor desproporción de lo humano y de lo inhumano, que solo al ser humano está dado percibir, ese punto, cito, ese punto exacto donde se unen, es lo absurdo, la percepción de lo omnipotente ajeno al ser humano, que sin embargo en él se concita y que le hace decir, seré por siempre extraño para mí mismo. La omnipotencia de lo real es el exceso que de forma continua sacude las identificaciones organizadas por el yo. Así, persuadido del origen plenamente humano de cuanto es humano e inhumano, Camus entiende el destino como algo autorreferencial, al sujeto individual, que brota de lo extraño a sí mismo en sí mismo. Esto es lo que hace que Camus sea completamente incapaz de asumir por entero cualquier proyecto colectivo. Esto es lo que le hace ser completamente crítico de cualquier proyecto totalitario. El hecho de que la herida de lo humano y la herida de lo inhumano en lo humano es la existencia. Esto nos impide configurar una comunidad esencial. Como Freud, reconocemos de nuevo un poco la figura de Edipo, no por la aventura incestuosa, sino sencillamente porque Sísifo, como Edipo, es un ciego que desea ver y que sabe que la noche no tiene fin. Como Edipo, el Sísifo de Camus siempre está en marcha a través del bosque tenebroso y deslumbrante de Dodoma. Ahí, en esta tenencia a lo singular, ha visto Camus el sentido de la verdad que encierra Sísifo. No busco lo universal, dice Camus, no busco lo universal, sino lo verdadero. En esta frase hay un rechazo radical de la trama de las mediaciones que desde Prometeo a Hegel llevan desde la contradicción del singular a lo absoluto sacrificial. Sísifo para Camus no está exento de la pulsión creadora de mundos que intentan elaborar la ambivalencia. Sin embargo, no se pretende dominarla, ni diseccionarla, o verterla en un mundo de dualidades rígidas que separen lo que en la experiencia de lo absurdo no puede separarse. Se trata más bien de acoger la ambivalencia insuperable en su unidad. Acordémonos del lema de Jonás, el autor, el personaje de El reino y la gloria. No se podrá leer con claridad si bajo su cuadro se escribe la palabra solitaire o solidaire. A esa ambivalencia detenida le ha llamado Camus lucidez. Y de esa forma coherente ha dicho que donde reina, esto es algo que me parece profundo en relación con Heidegger y en relación con Schmitt, incluso en relación con Max Weber, donde reina esa lucidez, todavía no han surgido las dualidades escindidas de los valores. Ese instante es completo como forma de experiencia. Cada uno de los granos de esa piedra, dice Camus, cada fragmento mineral de esa montaña llena de noche, forma por sí solo un mundo. No es por tanto la construcción de un binarismo lo que impone de entrada la omnipotencia de lo real, sino algo más difícil, la generosidad, la fuerza y la intensidad de la acogida de la ambivalencia. La percepción que se abre camino es la de la inocencia del devenir, claro, la de un universo sin dueño que sin embargo no se presenta ni estéril ni escindido. Al rodar la ambivalencia aceptada como la piedra, se juzga que todo está bien y al cargar con ella es preciso imaginarnos a Sísifo feliz. Lo real se deja en su omnipotencia, pero se le retira el poder de humillarme y de exigirme un sacrificio para calmarlo. Aquí también se parece Sísifo a Edipo. Juzgo que todo está bien. Esa es la frase sagrada y se parece mucho a la que rige la divisa del amor fati nietzscheano. Como si lo insoportable de la roca brotara del propio pecho del portador y la derrota que la hace rodar inmanejable fuera una endémica falta de control, el esfuerzo de sobrellevar la ambivalencia no cesará nunca. Ese esfuerzo queda metaforizado en la imagen de ascender con la roca. Sísifo es feliz porque se halla en el más puro de los goces, dice Camus, sentir y sentirse sobre esta tierra. El principio de la omnipotencia de la realidad se reduce a su experiencia en la subjetividad. A ese dato ha querido atenerse Camus, que ha manifestado su afición al gesto de la fenomenología. Aquí, dice, se encontrará solo la descripción, en estado puro, de un ánimo, de un mal de ánimo. Había avisado Camus al inicio mismo de la obra. Se refería a ese momento en que un universo privado de pronto de ilusiones y de luces, en un universo así el hombre se siente extranjero, en un destierro radical entregado a la profunda nobleza de la indiferencia. Fijaos que el mito de Sísifo es una ékfrasis continua del extranjero en este sentido. El mito de Sísifo, como propio de un mito del infierno, tenía el estatuto de lo definitivo, que ahora se ponía en el comienzo mismo de la existencia, algo, por cierto, muy gracianesco, cuando el personaje ya se ha despojado de todos sus recursos culturales, cuando está en el desengaño. Ese inicio que no deseaba entregarse al subterfugio, que deseaba mantenerse limpio, fue llamado por Camus, como por Nietzsche, el desierto. Así se veía el mundo desde la experiencia de Sísifo. Jorge, dime si tengo 5 minutos más. 5 minutos más. No. Pues no los usaré. Con ello, la situación originaria del mito se torna más precisa. Las exigencias de la carnalidad aparecen como ajenas y objetivas, como inhumanas, tanto como la desnudez y la aridez de un mundo que no puede ni evitarlas ni responderlas. Ambos aspectos de lo inhumano generan el abismo de lo humano en tanto conciencia de la tensión que se da en una carne. La conciencia es exclusivamente conciencia de la tensión que se da en una carne. Y sin embargo, no es un cuerpo monstruoso. Si se trataba de causas perdidas, ahora vemos la índole de la batalla. La pasión y la libertad brotan ante la indiferencia de una conciencia humana Que las mira aparecer y desaparecer en su carne y que tiene en ese acontecer el único objeto de la narración. Cito: nos contaremos alegremente cuanto ha sucedido. Dicen estos héroes vencidos como Iván o Kirilov, ya predispuestos al eterno retorno del más acá, lo más opuesto a la vida futura. Una creación sin mañana, así ha llamado Camus a la creación absurda. Como tal, es una creación que persigue el hilo conductor del laberinto de la ambivalencia y lo retiene y lo anuda de tal manera que jamás se torna unilateral. En este sentido, la causa de los derrotados alberga una victoria que también constituye a la fenomenología, mantener la conciencia. La rebelión no es sólo contra las ofertas del consuelo, es también contra unas demandas inhumanas en nosotros y contra un silencio todavía más terrible ante las mismas. En el gesto de no superar esa dialéctica sin síntesis, no hay masoquismo, sino una rebelión contra la propia condición, que una y otra vez exige renovar la escena para no ceder a la huida ni a la inconsciencia. Una rebelión que no es superación ni renovación, por tanto. En esa rebelión sin esperanza cifra Camus la dignidad humana. Otra forma de afirmar la perseverancia de un esfuerzo considerado inútil. Estéril, excepto por una productividad, la de acercarse a la realidad desnuda, la prestación de conocimiento, en la que la misma realidad se supera sin cambiar, se trasciende sin un más allá, alojada sola en la lucidez de la autoconciencia. En este juego de una pasión sin mañana, pero en una constante y difícil sabiduría, Camus ha visto la aspiración de la creación absurda, cuya muestra más nítida nos la ofrece El extranjero, una literatura finalmente incomprensible sin la trama filosófica derivada de la transcendance del ego, sin la obra de Sartre, que establece que lo único trascendente a la realidad es la conciencia. Desde cierto punto de vista, se trata de comprobar la inutilidad profunda de toda vida individual, pero también la valentía de vivirla hasta el final, asumiendo la condición humana que en esa conciencia se impone. Camus ha dicho que desea ver bajar a Sísifo con los pasos medidos hacia la renovación de su tormento. A ese instante de respiro y de luz le ha llamado la hora de la conciencia. Instalado en esa mirada, Sísifo le ha parecido superior a su destino. Finalmente, Camus ha hecho depender la condición trágica y feliz de Sísifo de su autoconciencia. Lo que debía ser un elemento de su pena eterna, saber que es eterna y que es pena, es sin embargo la condición de su afirmación y de su superioridad, pues le dice lo que quiere ser a pesar de que ya es lo que es. La conciencia no solo es el órgano de la indiferencia, es también el órgano de la autoafirmación, el órgano de la autotrascendencia, del desprecio de las consecuencias dolorosas de una condición que se afirma sin superación. Ese es el heroísmo moderno para Camus, sin consuelos, sin fábulas, sin sacrificios, sin dioses, frente a las exigencias de una carne ajena y de un mundo ajeno, generando un ser humano que no puede ser transparente ante sí mismo. Mito final de todos los mitos, que nos devuelve a la situación anterior a todo mito. Este Sísifo no quiere poner escudos intermedios entre lo real y lo humano para poder respirar. Con sus propias manos acoge en sí lo inhumano y lo mantiene vivo y consciente. Aquí no podemos dejar de ver a Prometeo en el Cáucaso, mirando cómo el águila de Zeus abre su pecho día tras día sin cura y sin espanto. Al llevar el trabajo del mito a este punto y la teoría de la literatura a su posición mínima, Camus hizo un esfuerzo formidable en la estela de Nietzsche por apresar la figura de la conciencia inocente del devenir, pero negándose de forma obstinada y meritoria al servicio de la gran política en una nueva polis trágica. Al hacerlo, se posicionó en un lugar de radicalidad que ni Kerényi ni Blumenberg creyeron mantenible. Su mérito fue atenerse a la premisa que ambos destacaban, pero que sin querer debería dar el paso más allá a la construcción de la fábula. Camus quedó más acá. Literatura de la objetividad de la condición humana, su obra nos sigue conmoviendo por sus intensos contrastes, por la precisión de su fenomenología y por su autocontención para dar cuenta de las más poderosas evidencias. Gracias. Bueno, muchas gracias, José Luis, por tu ponencia, tu intensísima ponencia. Se nota clarísimamente que el trabajo sobre el mito es uno de sus temas favoritos y por haberte ajustado tan disciplinadamente al tiempo. Bueno, preguntas. No suelo hacerlo, ¿eh? No sé. Eso es una expresión del alto respeto que te tengo. Gracias. Alberto. Ah. Bueno, se me ocurre a mí una pregunta y es que en esta opción por el desencanto del fraude y del consuelo, nos has ofrecido al Camus que opta por la vida apasionadamente, pero en el libro se nos muestra también cómo sería el sacrificio en esas condiciones, que no podría ser otra cosa que la vía muerta del suicidio, que es, en ese sentido, el mito de Sísifo es un mito etiológico del suicidio también, en tanto que condición antropológica fundamental. Y se me ocurre a mí si se podría poner esto en conexión de alguna manera con, ya que hablamos también de Prometeo, creo recordar que en alguna parte de un legajo póstumo de Blumenberg, discutiendo la frase del cuarto libro de Poesía y Verdad, habla de que, retomando también el tema del asesinato de Dios y el mito gnóstico en su versión de Nietzsche, si eso es sensato o no es más bien que, en tanto que condición antropológica fundamental, tiene también una relevancia teológica, y eso nos llevaría a preguntarnos si una interpretación del nadie contra Dios, sino Dios mismo, esconde algo más oscuro detrás. No sé si esta conexión se podría hacer más clara o es demasiado peregrina. Sí. Yo creo que el suicidio claramente es una actitud teológica, ¿no? Lo que Camus quiere persuadirnos es que existe en la carne, claro, una pulsión de muerte, pero esto no es el suicidio, ¿no? O sea, la pulsión de muerte que tiene la carne es la suya, ¿no? El suicidio es una cosa del yo, ¿no? Es una cosa del sujeto, ¿no? Y solamente puede entenderse a través de una teología decepcionada, ¿no? O sea, si Dios ha muerto, entonces... pero no es posible sin la premisa teológica, ¿no? Propiamente. No es posible sin la terrible desesperación que no puede cargar solo con echar de menos a Dios, ¿no? Dios no existe, lo echamos de menos, pero además no podemos resistir esto, ¿no? No, no. Y por lo tanto hay una decisión, ¿no? Es una decisión que no forma parte de la valentía de cargar con las ambivalencias, ¿no? Es una decisión que excede con mucho el poder de la conciencia, porque el poder de la conciencia es fundamentalmente el poder trascendente, ¿no? De ver la realidad, ¿no? Pero no de intervenir en ella. La conciencia no tiene manos, no debería tener manos para actuar, ¿no? Es una deificación del propio sujeto que se suicida, ¿no? En cierto modo. Esto lo vemos perfectamente en el último relato de la caída, ¿no? Donde Camus se aproxima al problema del suicidio mostrando que es inevitable reconocer sus premisas teológicas, ¿no? Premisa de la culpa, la premisa de una humanidad irredenta, de una humanidad que no encuentra el modo de limpiarse, ¿no? Ahora, la diferencia fundamental entre el Camus que llega hasta aquí, que a mí es el que me gusta, ¿no? Pero bueno, no, con el segundo Camus, el Camus que se abre con la peste, creo que reside básicamente en que este primer Camus es un Camus donde la subjetividad, el sujeto, es autorreferencial, la dimensión existencial es autorreferencial, ¿no? Es experiencia vivida, ¿no? De ahí la dimensión, la idea de la dimensión de mitos que en el fondo abordan el problema de la existencia desde de la misma estructura de la existencia, ¿no? Prometeo, Sísifo. La diferencia fundamental con el Camus que se inicia en la peste es que ya en la peste hablamos de un Camus de la alteridad, ¿no? Una alteridad que naturalmente no es una sombra en el primer Camus, una sombra absoluta. De ahí que, en cierto modo, el mito de Sísifo, un mito del infierno, un mito de la condena eterna, un mito en un espacio, ¿no?, en donde nadie conoce a nadie, donde las sombras no tienen identidad, es muy adecuado a esta primera época. No hay que olvidar que el personaje del extranjero es un hombre hablante, es mar y sol. Son potencias cósmicas, potencias inhumanas, ¿no? Mar y sol. La cuestión del mito que está atravesada por nadie, nemo contra Deo, nemo contra Deo nisi Deo, ipse, nadie contra un dios sino otro dios, naturalmente que es una mitología de la alteridad, inexorablemente, ¿no? Y ya los personajes de la peste son personajes que están atravesados por la eticidad en el sentido de la respuesta a la alteridad, una respuesta que naturalmente tiene otras claves y tiene otras estructuras, tiene otras, y otras ambivalencias, ¿no? Como es natural, ¿no? Por eso, en cierto modo, Camino pudo haber desplegado el mito de Prometeo, que tenía una construcción literaria ya muy hecha, muy goetheana, ¿no? Y que en el fondo se basa ya en esa estructura de alteridad. Lo que constituye verdaderamente a Prometeo es la rebelión contra el padre, es la rebelión contra otro sujeto, es la rebelión contra otro dios superior, ¿no? No, Sísifo no se revela contra otro dios, ¿no? Su combate es un combate consigo mismo, con su piedra, con una piedra que es su propia existencia, que es su propia experiencia vital, ¿no? Y desde este punto de vista es preteológico, en cierto modo. Es preteológico. Preteológico en el sentido de que se niega a construir, ¿no?, algún tipo de fábula, algún tipo de distancia, de conceptualización teológica de la piedra, ¿no? La piedra está demasiado pegada, ¿no?, a la carne, es la carne. Y desde este punto de vista está hablando de una contradicción interna. El mito de Prometeo, tal y como lo organiza Goethe y como lo organiza toda la tradición literaria, es un mito, en cierto modo, de padres e hijos, es un mito edípico, es un mito de la rebelión contra el padre realmente, ¿no? Y creo que esto, la conferencia de Alberto había insistido en esto, ¿no? La figura del padre para Camus es un condenado a muerte del que no sabe nada, ¿no? Del que no. Entonces yo creo que este es otro escenario, ¿no? Lo cual significa que el trabajo del mito es un trabajo plural. El trabajo del mito, como dice muy bien Blumenberg, es lo que no puede ser reducido a dogma, ¿no? Es lo que no puede ser abordado más que generando otra pequeña explicación del mito, ¿no? Otro pequeño relato del mito. Y nada de conceptualidad aquí, ¿no? No lo sé si mi estado de fiebre te ha contestado algo insensato o no. Alberto Moreiras. José Luis, me interesa mucho la relación entre mito y narración. Mito y narración, sí, claro. Y me pregunto si el mito de Sísifo, en particular, fundamentalmente narra o desnarra. Déjame darte el contexto de mi pregunta. Hablabas de un momento de radicalidad extremo en Camus, que sería este primer Camus del extranjero, el Camus del mito de Sísifo. Hay un momento de radicalidad del que curiosamente hemos hablado en otros momentos de la conferencia en Heidegger, que también mencionaste, que es el momento pre-nazi de 1930, cuando publica sobre la esencia de la verdad, que es un texto en el que dice Heidegger que todo es ocultamiento, implica un ocultamiento, el ser se oculta revelándose, el ser se revela escondiéndose. Por lo tanto, no hay estabilidad alguna de la verdad. Eso lo formula Heidegger en términos de una errancia trágica. Pero esa errancia trágica implica para Heidegger una renuncia radical a la narrativización de la existencia. Es decir, es el momento de Edipo arrancándose los ojos. Entonces, no sé si en Camus tenemos esta misma estructura, o hay un énfasis en la narrativización. El mito de Sísifo es muy ambiguo, porque la misma condena de Sísifo no es una condena a la desnarrativización, o sea, a la monotonía infinita de lo mismo, ¿no? Sí. Yo creo que en el mito de Sísifo, evidentemente, hay una huella heideggeriana. Hay una huella heideggeriana en el momento en que se reconoce la angustia como la situación originaria, ¿no? Ahora, la angustia como situación originaria, no estoy completamente seguro que esté al mismo nivel que la dialéctica, que el juego de la ocultación y la desocultación, ¿no? Aquí recuerdo la pequeña historia de Juanito de Freud, ¿no?, que es muy, muy conocida, ¿no?, en los ambientes psicoanalíticos, que lo usan a su manera, pero que en el fondo Freud, cuando la analiza en Más allá del principio del placer, a ver si la recuerdo bien, es la historia del niño que juega con el juguete atado a una cuerda y lo tira por encima de su cunita y dice, Fort, y tira de la cuerdecita y cuando aparece, da, ¿no? Y el juego consiste en hacer aparecer y desaparecer, hacer y casi como un ritual de dominio simbólico del aparecer y desaparecer del padre o del aparecer y desaparecer de la realidad, ¿no? Y que es ya la estructura misma del ritual, ¿no? O sea, el ritual lo que determina es una acción en la cual el aparecer y el desaparecer está sometido a mi poder, ¿no? Claro, ocultar y desocultar es un juego que ha identificado lo que se oculta, lo que se desoculta y, en cierto modo, también lo que se oculta, ¿no? Mientras que el estado de angustia en el que está pensando Camus, yo creo, o al menos el estado de angustia en el que está pensando el trabajo del mito que expone las cosas en términos de omnipotencia de lo real, es aquella condición existencial que no ha producido identificación objetiva, que está más allá de la angustia. Solo cuando, dice Blumenberg, solo cuando la angustia encuentra la posibilidad de aplazarse y generar tiempo, deviene miedo, ¿no? Y entonces es cuando tiene un objeto, o en términos freudianos, el estado de angustia es un estado de trauma. No ha identificado objetos, no tiene ni idea es un estado en el que no funcionan las estructuras perceptivas. No estamos relacionándonos con un mundo exterior. En el estado de trauma, la experiencia psíquica es de tal índole que se ha clausurado la diferencia dentro-fuera, ¿no? Y por lo tanto, yo creo que estamos aquí hablando de una radicalidad más intensa. Ahora, yo creo que efectivamente esta es una de lo que a mí me parecen trampas del pensamiento de Heidegger, que es que por una parte se mueve en un mundo de objetos, un mundo de sujetos, un mundo de verdad, un mundo de aparecer, desaparecer, que ya implica inexorablemente identificación, que ya implica inexorablemente temporalidad, pero dice que no tenemos que negar a la narratividad. Pero ya eso es un mundo de narratividad. El aparecer y el desaparecer ya es un mundo de narratividad. Evidentemente no tiene ningún sentido decir el trauma se debe negar a la narratividad, porque el trauma en sí no es narrativo, en sí no es narrativo. No solo no es narrativo, sino que además amenaza con que se reproduzca permanentemente, es lo que vemos en nuestro país con demasiada frecuencia, que la forma de narrar la historia nos vuelva a producir el trauma originario que queremos narrar, ¿no? Por lo tanto, yo creo que hay una especie de voluntarismo en Heidegger al decir, no, tenemos que reconocer la aparición, la desaparición, pero tenemos que negarnos a narrar. Ya estamos en la narración cuando decimos esto. Ahora, tú tienes razón, el trabajo de Camus finalmente es trabajo del mito, y por lo tanto, finalmente es trabajo que prepara la narración. Esto es obvio. Solo que la narración es de la propia experiencia, ¿no? Esto es, nos contaremos todo cuanto ha acontecido. No nos contaremos historias, no nos contaremos rituales, no nos contaremos estos productos culturales para hacer que lo divino se aleje, ¿no? No, nos contaremos la... Es que el mundo de Camus aquí es el mundo de la fenomenología, es el mundo del solipsismo fenomenológico, es el mundo de la autoconciencia, es el mundo de, en este sentido, es un mundo husserliano, ¿no? Narraremos, efectivamente, la aventura de la autoconciencia, ¿no? Y por eso yo creo que, en el fondo, Camus no podía seguir por este camino, se clausuraba propiamente, ¿no? De ahí que tuviera que dar paso, como le decías antes a Muniello, a la alteridad, ¿no? Que es el mismo problema, por cierto, que tiene la fenomenología, como es natural, ¿no? Yo creo que sí, que desde el punto de vista, Camus está organizando una hermenéutica del mito que es funcional para su literatura. Yo creo esto, ¿no? Ahora, lo que no creo es en que sea posible la errancia trágica de Heidegger como construida según la diferencia ontológica, como una renuncia a la narración. Yo creo que con Bluemel podría decir algo semejante a esto. La diferencia ontológica es el trabajo final del mito. Esto es la enunciación del problema de la narración sin narración, ¿no? La errancia es el origen de toda narración, Ulises. Sin embargo, es plantear el problema de la narración, el problema que hace necesario la narración, con la voluntad de no narrar, ¿no? Y desde ese punto de vista no escapa tampoco al trabajo del mito, en la medida en que, como Blumenberg dice, hay un momento en que el trabajo del mito únicamente se cristaliza, ¿no? Se comprime de tal índole que se convierte en una metáfora originaria, ¿no? La errancia. La errancia, la inmadurez. Usando un argumento que hace Simmel, dice, bueno, en el fondo el mito de Adán y Eva se resume en que la manzana no estaba madura, ¿no? O sea, la inmadurez de la manzana. El pecado original es porque la manzana no estaba madura. Es una elaboración que solo procede del mito, pero que en el fondo se niega ya, cortocircuita todo mito, porque ya es el final del trabajo del mito como errancia. Es evidente que no lo sé, ¿no? Yo cuando escribí mi historia de la filosofía griega, creo recordar que Edipo, que decía allí, aunque esto lo escribí hace mucho tiempo, que Edipo se quita los ojos porque es una condición de transfiguración. Esto es una condición de certificar que su condición ya no es humana. Ya no es humana, ¿no? Y desde ese punto de vista es una forma de acreditar su capacidad salvífica, ¿no? Su capacidad, podríamos decir, mitológicamente hablando, que es la única manera de parecerse a la potencia mítica del que nos ayuda a atravesar la laguna Estigia o adquiere las dimensiones de personaje inhumano, personaje mítico, ¿no? Y por lo tanto está en condiciones de conectar con lo sagrado de tal manera que se permita la fundación de una ciudad, algo que naturalmente no es viable más que cuando eres un enviado, cuando eres alguien trascendente, ¿no? Porque la fundación de la ciudad no puede entregarse a ninguno de los habitantes de la ciudad. Tiene que ser entregada a alguien que trascienda, a alguien que esté por encima de cualquiera de los que los va a habitar, ¿no? Y en este sentido tiene que tener algún... Podríamos decir que quitarse los ojos en Sísifo es algo semejante a los milagros que piden los... ¿Eh? Ah, de Edipo, sí, de Edipo. Bueno, Sísifo también está ciego, pero es algo semejante al milagro que nos permite creer, ¿no? En la fundación. Elena Galkina. ¿Allí hay más? Gracias, ha sido tan intensa su exposición. Carácter hermenéutico del mito que según señalas, el carácter hermenéutico del mito que según señalas tiene un carácter instrumental de cara a su literatura. Bien, entiendo, me ronda la cuestión del solitario solidario, es decir, en esa querencia por lo singular, porque quiere la verdad, no desea lo universal, y ese deseo de, o por lo menos esa querencia también por el ritmo de Sísifo y no por la temporalidad de Prometeo, que avanza en la marcha de la colectividad, de la humanidad, es decir, pero se podría decir en una frase, es decir, cómo hacer ese entronque, es decir, de ese solitario a lo solidario, es decir, más allá de la literatura como proyecto personal, es decir, en Camus, es decir, no me explico. No, esto sí que explica, yo soy el que no sabe responder. Yo no sabría qué decirte realmente, pero se me ocurre así a bote pronto, después de agradecerte lo que... En un pasaje que no he leído del texto, yo digo que, y además que tiene que ver con lo que se discutía esta mañana, Yo creo que a mí, en el mito del Sísifo, el mito de Sísifo, sigue viviendo sigue viviendo de su propia exposición existencial en un mundo que en el fondo no es el suyo. Hay una explicación, una hermenéutica de su propia novela, que es una novela que no brota, brota de su propia lectura filosófica, pero no de su propia lectura literaria, pero no brota de su propia formación filosófica. Y es un escrito que en el fondo tiene para el propio Camus no, funciones existenciales, ¿no? Podríamos estar, sería algo así como que en realidad Camus está reconociendo con el mito de Sísifo, con la exégesis que hace del mito de Sísifo, en cierto modo la estructura autobiográfica del extranjero, ¿no? Está reconociendo la estructura autobiográfica del extranjero. Y yo creo que la conferencia de Moreiras era interesante para esto, ¿no? Para ver hasta qué punto la trama real del extranjero está sostenido con relatos, con historias familiares, ¿no? O sea, y por lo tanto, la explicación que hace Camus de la novela, en cierto modo, no puede escapar al horizonte de la autoiluminación, al horizonte de la autoexplicación existencial. Pero es muy importante darnos cuenta de que lo que está sucediendo aquí es un no a la sutileza, a la creatividad de la literatura filosófica francesa, parisina, fundamentalmente parisina. Y yo estoy convencido de que Camus no... ¿Dónde ha ganado Camus? Camus no ha ganado en Francia. Yo creo que María Rosa lo decía muy bien. No ha ganado en Francia. Camus ha ganado en América, ha ganado en Estados Unidos, ha ganado cuando Hannah Arendt lo reconoce. Entonces gana, pero no en Francia. Para los franceses Camus será el campesino venido de Argelia. Y todo lo que hablábamos esta mañana, yo no dejo de pensar que había un clasismo francés de alguien que efectivamente no puede estar tomándose en serio un campesino, que es lo que Camus era. Un campesino andaluz, en el sentido en que él reconocía que su mentalidad, su forma de ver el mar, su forma de ver el Mediterráneo, era la forma de ver los mallorquines, ¿no? Su abuela la andaluza. Pero en cierto modo es un personaje extraño. Y es un personaje extraño para los franceses que además, de forma completamente carente del sentido de la elegancia, del sentido de la alta cultura, del sentido de la oportunidad, dice, no, sí, efectivamente soy así, yo quiero seguir siendo francés. Sí, quiero ser como ustedes, porque soy un pied noir, pero no me dejen que sea Meursault, no me dejen que... Yo creo que hay aquí un clasismo final, ¿no? Que se autoafirma diciendo vuestras mentiras culturales no me las creo, no me creo no me creo en vuestro problema del ateísmo, no me creo en el problema de vuestro existencialismo, no me creo nada de esto. Yo lo que me creo es lo que he escrito en el extranjero, eso es lo que me creo. Y eso que he escrito en el extranjero solamente tiene un trasfondo cultural de un mito que además me pertenece a mí más que a vosotros, galos, franceses, no se sabe de qué. Un mito pagano que es lo que yo soy. Punto. Y todos vosotros lo que sois, sois cristianos secularizados, pero yo no soy eso. Esto es lo que yo creo en el fondo está en la base misma de la articulación del mito de Sísifo. Es una bofetada a la alta cultura francesa, hecha en un francés que conecta con los grandes moralistas franceses, claro, pero ¿qué han hecho los grandes moralistas franceses sino dar guantazos a la gran cultura francesa? Es evidente, ¿no? No sé si te he contestado. Bueno, entonces... José Lorenzo. Es una cuestión. Si hay alguna similitud o diferencia, encuentra usted en la forma de narrar el mito entre... El mito de Sísifo, ¿no? O el mito, o los mitos que se narran en Final de partida o Esperando a Godot. Sí, sí. Hay un fragmento, mira, te lo voy a leer, para que veas que no te estoy dando coba. Ahí están, desnudos, el llamamiento humano y el silencio del mundo, con lo absurdo. Los tres personajes del drama mítico, antes de que se relaje la tensión mediante una historia, un relato, una novela personal del neurótico, un ritual. Lo que el hombre quiere y lo que el mundo ofrece es una lucha sin tregua ni evasiones, con una ambivalencia que se reproduce a sí misma sin reunificarse. Se trata de la premisa del mito que niega el despliegue de la lógica del mito. Como en Samuel Beckett, también el Sísifo de Camus ha invocado la repetición de una escena que no rebaja la tensión, pues no puede sacrificar el intelecto ni el corazón. Es literalmente la escena en Godot que se repite, ¿no? Se repite en una tensión que no se puede evadir, pero que tampoco se puede resolver, ni se puede resolver calmando la inquietud, ni se puede resolver la inquietud, ¿no? Se tiene que repetirse en la estructura abierta que al mismo tiempo queda continuamente burlada. El resultado es que ni en un sitio ni en otro se construye un diálogo, se construye una historia, se construye un ritual, se construye una celebración, ¿no? Creo que forman parte del mismo Stimmung, de la misma Stimmung. Esto es, del mismo estado de ánimo. De un estado de ánimo, bueno, esto es muy, muy complicado, ¿no? De un estado de ánimo que está mucho más interesado en la tensión misma del instante, en la tensión misma del presente, que en la superación de esa tensión mediante la reconstrucción de un tiempo histórico. Es un instante presente que ni puede evocar experiencia ni puede evocar expectativa. Que solo hace referencia a algo diferente de ese instante en la medida en que ese instante funciona como instante absoluto. En términos de la fenomenología de Husserl, podríamos decir que es un instante que solo se construye con, sí, algunas protensiones y algunas retenciones, ¿no? Con algún momento de pasado y algún momento de futuro, pero antes de que sea pasado y antes de que sea futuro, ¿no? Algo que es una estructura de conciencia mínima para que el presente sea presente, pero que mantiene el estado de latente, de latencia, todo lo protenso, todo lo que se espera y todo lo retenso, todo lo recordado, porque ni se quiere recordar ni se quiere esperar, ¿no? Por lo tanto, que se juega en una temporalidad que no tiene nada que ver con la temporalidad del tiempo histórico, que es un tiempo en la que el presente naturalmente se observa en la medida en que es un tiempo que está en medio de una acción, ¿no? Y por lo tanto, en tanto que está en medio de una acción, tiene necesidad de recordar y tiene necesidad de esperar. No, esto se ha roto y se ha roto porque los sujetos no quieren hacer ni una cosa ni otra, solamente quieren vivir el presente, tener el instante presente. Y creo que eso es lo que hacen los personajes de Beckett, y creo que esto es específico de un punto cero de la historia europea. O sea, podríamos decir que aquello que nos lleva a tener esa temporalidad exclusivamente instantánea del presente es no querer traer a memoria y traer a expectativa aquello que un arte que no puede ser más que narratividad, como es el cine, había visto en Germania hora cero, ¿no? El estado de ánimo, la Stimmung de esos personajes, en el fondo es la conciencia de que es preciso dejar en latencia todo lo recordado, porque si trabajamos en memoria lo recordado, lo pasado, No vamos a tener otra expectativa más que la vuelta al crimen o la vuelta al genocidio o la vuelta al totalitarismo. Ante esa situación, en hora cero, se prefiere no desplegar, ¿no?, la temporalidad y mantener solo el instante. Yo creo que sin esa conexión epocal es muy difícil entender este tipo de literatura. Y naturalmente esto se ve muy bien en Rossellini, ¿no? Cuando por poco que se recuerde, al niño le sale el nazi y acaba generándose, ¿no?, todo un cosmos de experiencias y de expectativas que nos hacen sucumbir en el miedo, ¿no?, en la angustia de nuevo, en el trauma de nuevo, ¿no? Al final, esos personajes han alcanzado una manera de evadir el trauma también. Sí. ¿Perdón? Con el suicidio. No tanto con el suicidio. Hombre, claro, con el suicidio también evades el trauma. El niño se suicida. ¿Eh? El niño se suicida. Sí, claro, el niño se suicida. Ah, bueno, en la película, claro. El niño se suicida, claro. Pero sabemos que se suicida, pero potencialmente es un asesino también el niño, ¿no? O sea que, claro, no. No, claro, no, claro. Sí. Bueno, sí. La última palabra, porque estamos ya sobre el tiempo. Paco. La última palabra porque yo quisiera hacer una referencia al elemento femenino en Camus, con relación a eso del suicidio. Yo creo que el mito obviamente es el personaje es masculino, y cuando hablas y que introduce nuevamente el suicidio, ya no como tema filosófico, sino como tema narrativo, es en La Chute, y ahí se refiere obviamente a su mujer. Su mujer se tira, intenta tirarse por la ventana, y parece ser que María Casares le dice, le debes esa novela, haces bien en llevarla a Estocolmo, cuídala, introduce todo eso, y él quería saber si esta tendencia suicidaria en Camus tiene sexo o es como el ente o el ser de Heidegger, que no lo tiene. Bueno, yo no soy un especialista en Camus, ¿no? Me parece que esta es una pregunta para un especialista, para alguien que sea más especialista que yo en Camus. La relación de Camus con la mujer indudablemente está llena de ambivalencias, ¿no? Llena de ambivalencias mitológicas, si se quiere, también, ¿no? Porque por una parte sabemos, ¿no?, que la mujer es, por algunos elementos de su biografía, ¿no?, es una proyección delirante de la carne, ¿no?, por una parte, ¿no?, y por otra es evidentemente la experiencia mitológica de la madre, ¿no?, y de la abuela. Entonces hay una relación no aclarada, ¿no?, con la mujer, o no tematizada de manera precisa, pero que yo no creo que haya superado, estos arquetipos también míticos de relación, ¿no? Y bueno, posiblemente esto fuera una premisa adecuada, ¿no?, para percibir la carne como autodestrucción, ¿no? Y yo sí aprecio, como usted, efectivamente, pulsiones de autodestrucción en Camus, serias, ¿no? Y no azarosas, ¿no? Desde ese punto de vista, Camus es poco moderno. Me sigue pareciendo un campesino andaluz también. No es un hombre de una sensibilidad actual, ¿no?, en relación con... Creo que desde ese punto de vista, pues, vive todavía en lo que Max Weber llamaría la mujer como la última manifestación del carisma sobre la tierra, ¿no? Carisma de idealización y carisma también de inspiración de respeto telúrico, ¿no? A la vez, ¿no? Pero claro, yo creo que esto es muy antiguo ya, ¿no? Bueno, pues moitas gracias a todos, moitas gracias, José Luis, por gracias tu intervención. A vosotros, ha sido un placer. 2 minutos para descansar un pouquiño nomais, que pasamos á seguinte conferencia de Alonso Montero. Estuvo moi ben este home, e ademais é un home que ten simpatía persoal e personal. Sí. Boas tardes. Por delicadeza e, bueno, e petición tamén, pero creo que delicadeza intelectual do organizador destas xornadas, profesor Jorge Álvarez, pideume que o presentase ao profesor Xesús Alonso Montero, que eu entendo como, en fin, xa me dicía ahora, fai unha presentación breve porque non se trata de que te estendas. Sí, farei unha presentación inversamente proporcional aos seus méritos. De modo que moi breve. Pero para os que non son galegos, os que non coñezan directamente, direi que o profesor Alonso Montero foi e é moitas cousas na súa vida, pero foi sobre todo e é, creo que un profesor, un investigador e unha persoa comprometida cos problemas do tempo que vive. De todo isto, creo que deixou marca en moitos ámbitos. Como profesor, pois desde fins dos anos 50, primeiramente na cidade de Palencia, de onde formou a un dos importantes filósofos políticos que houbo neste país, que xa morreu, por certo, sí. Francisco Fernández Buey, que foi un dos primeiros alumnos del, na cidade de Lugo, donde o coñeceron e coñecemos moitas persoas, eu tamén persoalmente o coñecín, aínda que non fun alumno oficial do instituto, sí, fun alumno por libre, fun examinado por el, teño daquel examen, pois, e do que sucedeu despois, un gratísimo recordo, foi tamén o meu conselleiro daquel punto, nos anos 68, 69, para cousas que debía ler sobre a literatura galega, e sobre outras cousas, pero sobre todo sobre literatura galega. E logo tivo moitos outros alumnos, non só en Lugo, sino tamén en Vigo e finalmente en Santiago de Compostela. De modo que ele, creo que en principio e como actividade cuasi fundamental da súa vida, o ter sido e é ser, todavía, aínda que agora non ten xa cadeira, o ter sido un grande profesor. Un profesor que ensinaba a amar a literatura. Esto está ao alcance de pouca xente e el foi o que fixo. Foi tamén, e é, e sigue sendo felizmente, un investigador que creo que puxo o ollo e escribeu moitas páxinas sobre literatura galega basicamente, non só, pero basicamente sobre literatura galega, sobre moitos dos seus autores, desde a súa tese inicial sobre Curros, tamén sobre Rosalía de Castro, sobre Celso Emilio Ferreiro, sobre Castelao, en fin, casi nada do que é literatura contemporánea galega lle foi alleo. Creo que a súa pasión por Rosalía foi esencial para que moitos, mesmo como alumnos, a puidesen amar. Quen dice isto, pois, moitos outros, autores. Tamén foi unha persoa, creo que é unha persoa comprometida coa cultura galega e coa política. Coa cultura galega, especialmente coa lingua, porque el, sendo unha persona non especialmente militante, ni moito menos no campo do nacionalismo político, ten textos fundamentais sobre a lingua galega, especialmente aquel texto publicado entre unha grande polémica no ano 73, un informe dramático sobre a lingua galega, pero outros anteriores na editorial Celta e outros posteriores, algúns incluso moi eruditos, como a Batalla de Montevideo, que non son de lingua, pero teñen algo que ver coas políticas lingüísticas. Neste sentido, o seu compromiso coa lingua e coa cultura é, desde a súa condición de profesor e de investigador, sistemática, creo que desde a súa época de estudante, xa, ou incluso menos que estudante, en Vigo e en o Ribeiro e en Ventosela, pero especialmente na Universidade de Madrid, onde conoceu a algúns importantes mestres reais ou imaginarios. Os reais estaban na facultade, os imaginarios estaban a veces no Ateneo, na casa, no Centro Galego ou noutros lugares. E recordar, creo que ben xo sei, non sería desacertado neste punto, do Xosé Ramón Fernández Oxea, ben xo sei. E, naturalmente,. o seu compromiso político coa esquerda, coas causas da esquerda política normalmente atribuídas ao campo das organizacións e do pensamento socialista ou comunista, foron, son, e seguirán sendo, creo que este o día da súa morte, pois unha pauta de conducta fundamental. El estivo en Rusia, mellor dito, na URSS, en 1962, estivo tamén o ano pasado, ou este ano aínda, creo que aínda este ano, en maio deste ano. Foi en maio, sí. Agora estivo en Rusia, hai 40 anos, ou máis de 40 anos, hai máis de 50 anos, 52 anos, estivera na URSS. A URSS foi por compromiso, a Rusia foi por querencia intelectual. De modo que podríamos decir que aí está un pouco resumido o texto, o miolo da súa conferencia. En 1962 era un sartriano e foi á URSS. En 2014 non chegou a ser, creo, camusiano, pero está máis próximo de Camus do que de Sartre, como parece deducirse do propio título da súa conferencia. Aquí en Galicia hubo non houbo debates como os que houbo neste ámbito na cultura francesa, ou máis ben parisina, pero un debate que el coñece moi ben e que a mí tamén me parece moi importante, que foi o debate que xustamente no ano 58 mantiveron, o 59, Luis Seoane e Ramón Piñeiro, a propósito realmente dunhas pequenas ou tanxenciais frases que se fugaron nun texto de ocasión, neste caso por parte de Piñeiro, tamén nunha carta, revelan un pouco esa doble mirada, unha mirada máis sartriana, no caso do pintor Luis Seoane, que estaba en Buenos Aires, e unha mirada máis camusiana no caso de Ramón Piñeiro. El, que tratou os dous, que estudiou os dous, que foi amigo dos dous, creo que é moi adecuado para que nos poida ilustrar sobre estos debates, estas controversias e estas posicións que unhas veces son erradas, outras veces son certas, que mudan co paso do tempo e que espero que aínda mudarán máis cara ao futuro. Tes a palabra, Xesús. Bueno, moitas gracias. Boas tardes. Por educación, en primeiro lugar, moi agradecido aos organizadores. Si me permiten unha persoalización a Jorge Álvarez Yagüez por convidarme a ocupar aquí aproximadamente unha hora como ponente dunha intervención. A min esta tribuna éme moi familiar, pero nunca fora presentado polo seu presidente, por Ramón Villares, e poucas veces suscitei unha presentación dentro das hipérboles propias do xénero literario da presentación, bueno, coa que eu me sentise tan identificado. Repito que hai moitas hipérboles, pero bueno, tampouco vou vir eu aquí a que o noso anfitrión pois faga unha presentación de alguén que está traballando no Consello da Cultura Galega e que sexa unha presentación que en todo caso diminúa as poucas virtudes que o conferenciante ten. Graciñas ao Consello, aos organizadores, especialmente a Jorge Álvarez Yagüez, graciñas tamén a Ramón Villares. Ramón Villares, o presentador, o que me dixo sotoboche hai cousa de media hora, é si eu ía explicar todo o que vostedes teñen nas 4 páxinas deste guión. Non, isto é para que o leven para a casa e a semana que vén vémonos aquí e pregunto. Xa que decía o profesor Villares que son profesor, o profesor ten a obriga de preguntar de vez en cando. Realmente non deixa de ser unha ousadía pola miña parte falar aquí. Decía á mañán Bieito Iglesias que el era un intruso. Logo resultou que non era un intruso, pero el chegou coa percepción de que era un intruso. Eu, cando viña no tren esta mañá pensando neste exordio, nas palabras que agora estou pronunciando, porque as outras esquemáticamente están establecidas aí neses 4 folios, Pensaba que non debería ser eu un dos conferenciantes destas extraordinarias xornadas. Extraordinarias porque están dedicadas a unha personalidade tan extraordinaria como Camus. Iso en primer lugar. Extraordinarias porque eu xa sabía que o número de persoas inscritas para asistiren a elas era moito, e isto empeza a ser insólito, porque moitas veces aquí no Consello ou noutro foro, pois a xente é convocada para escoitar conferenciantes sobre temas moi importantes e ás veces o número de persoas non pasa de media dúcia. Polo tanto, estas xornadas son extraordinarias e iso a min tamén me crea algún problema moral. Que teña algún problema moral falando de Camus tampouco é nada extraño ou nada alleo, porque Camus é fundamentalmente unha conciencia moral. Unha conciencia moral como eu creo ata donde podo eu alcanzar, que é moi pouco frecuente na historia do pensamento mundial. É dicir, como conciencia moral expresada en obras ensaísticas, en obras de pensamento, en obras de teatro, en relatos, etcétera, debe de haber moi poucas, se é que hai algunha que igualen a Albert Camus. Hai cousa de 2 meses o señor Yagüez púxose en contacto comigo para que eu falase algo así como da polémica Sartre-Camus, tema que abordou brillantemente a profesora que hoxe nos honra coa súa presenza nesta disertación, porque a el chegara, supoño que o ruxe de que, bueno, eu era algo sartriano ou fora algo sartriano alá na miña mocidade, porque vou falar do ano 60, 61, 62, e polo tanto tampouco estaba mal pensado pola parte del de que me asignase a min este tema. Cando me chegou ese primeiro convite eu tiña bastante traballo, aparte de persoal, porque estou terminando de escribir un libro sobre Filgueira Valverde que pensaba que eu ia terminar hai 3 meses e aínda non o finalicei, e por outra parte, bueno, os traballos da academia pois tamén me ocupan parte do meu tempo. Polo tanto, metíame un pouquiño de medo comprometerme co tema. Fomos falando e ao final, e el está aquí para no coloquio ou cando queira correxirme, quedamos en que eu falaría do compromiso. Como o tema do compromiso eu creo que se instalou no mapa dos debates da cultura europea cando debaten precisamente sobre política, sobre moral e tamén sobre cuestións literarias Camus e Sartre, eu creo que pagaba a pena que se falase do compromiso, mesmo sen citar a Sartre nin a Camus. E o que eu aceptei é iso, tanto que, se vostedes tiveron a amabilidade de ver as primeiras indicacións que veñen no limiar do meu guión, verán que o primeiro que fago é modificar o título. Non me gusta que se titule o meu compromiso intelectual, que é título que eu facilitei aos organizadores, e prefiro falar do meu compromiso literario. Eu non quero, cando teña que facer referencia a Sartre ou tamén, aínda que menos, a Camus, falar de compromiso intelectual. Eu quero falar de compromiso literario. Non esquezamos, cando este debate está máis ou menos de moda en España e, polo tanto, en maior ou menor medida tamén en Galicia, eu era profesor de literatura, polo tanto, a min o que máis me interesa é o debate literario entre Camus e Sartre ou entre aqueles que estaban no ámbito de Camus e aqueles que colaborasen ou non en Le Temps Moderne, a gran revista de Sartre, estaban no ámbito de Jean-Paul Sartre. Polo tanto, eu vou falar do compromiso literario, pero si se decatan aqueles que quizáis xa leron, aínda que sexa moi por derriba, todos os epígrafes destes 4 folios, como verán, ao longo dese esquema ou dese programa eu falo moito de min. Casi non falo de ninguén. Mais falo de min, vou tratar de xustificalo. Non o vou xustificar con aquela frase de Unamuno, porque Unamuno sempre chantaba o eu, alí a donde chegaba e non falaba máis que de sí. Perdonen que hable mucho de mí, es que soy el hombre que tengo más a mano. E despois disto, que non sei se era captatio benevolentiae, el dedicábase durante unha hora ou máis tempo a falar Unamuno de Unamuno. Eu vou falar bastante de min, pero non porque eu estea interesado en falar de min, é que o tema que escollín e que responde de algún xeito ao tema que se me asignou, é un tema no que forzosamente teño que falar de min. E como dicía ao principio deste exordio, tamén agora teño unha especial cautela porque despois de oír o final dunha conferencia de mañán, a totalidade da conferencia da nosa compañeira, a conferencia desta tarde, que son conferencias, eu non vou utilizar o termo tan expresivo que utilizou Bieito Iglesias, eu descoñezo o barallete dos filósofos, a xerga ou a xiria, ou o argó dos filósofos. Non, pero en todo caso, as ponencias ás que eu asistín, bueno, están nun nivel de formulación que nada vai ter que ver co nivel que eu lle vou imprimir, tampouco podería imprimirlle outro, sen dúbida, á miña disertación. Eu vou falar de cousas quizáis prosaicas, quizáis moi concretas, quizáis moi diarias, pero que teñen que ver cun período da historia da cultura galega ou ás veces mellor da cultura en Galicia, en anos en que certas actitudes e certos postulados non eran moi frecuentes. Como verán, eu empezo no ano 1960 e, polo tanto, 54 anos. Xa choveu. E no ano 1960 estábamos en pleno franquismo, non hai que esquecer iso. No ano 1960 eu non residía en Santiago, eu residín en Santiago ano e medio, eu non estudei en Santiago, estudei na Universidade de Madrid, pero a miña primeira cátedra foi a de Lingua e Literatura Españolas na Escola de Magisterio, na Escola normal, que así se chamaba tamén, de fins do 56 a mediados do 58. Logo fago cátedras de instituto e vou ao Instituto de Palencia, o único que había, o Instituto Jorge Manrique, onde tiven a honra de ser profesor de quen logo se chamaría Francisco Fernández Buey, aínda que Fernández Buey realmente vai ser discípulo en Barcelona cando el se matricula na Facultade de Letras de Manuel Sacristán. Pero bueno, foi profesor, foi alumno meu de literatura, e en todo caso, no curso 59-60, o profesor aquel que impartía literatura no Instituto Jorge Manrique de Palencia, pois era capaz xa de explicarlles a aqueles alumnos que Jorge Manrique, o instituto chamábase así, que naceu en Paredes de Nava, que é unha estación do tren que está a 8 ou 9 quilómetros da cidade de Palencia, é un dos grandes poetas que eu teña lido na miña vida e é un poeta extraordinariamente reaccionario. Creo que estas palabras nunca se dixeron. Por que eu levo o ánimo daqueles rapaces do Instituto de Palencia que o seu gran poeta é un poeta reaccionario? Porque se agora recordan algunhas das estrofas manriqueñas das famosas coplas, verán que, aparte da dor que ten o poeta pol o pasamento de seu pai, el está facendo constantemente un alegato contra as modernidades. O poeta non reaccionario é Poucas décadas despois, Garcilaso de la Vega. Garcilaso de la Vega, que, bueno, autor de églogas, de sonetos amorosos a Isabel Freire, a súa amante, non a dona Eleña de Zúñiga, que era a súa esposa. Os grandes poemas de amor están sempre suscitados polas amantes. Parece que aí non se pode falar de progresismo ou de reacción, sí, porque é un cantor da vida, é un home que está coa modernidade, é un home que está co carpe diem. É dicir, este é un progresista, non o era Jorge Manrique. Jorge Manrique está facendo un sermón funeral, é un sermón funeral, é literatura reaccionaria. O que pasa que é literatura comprometida. Eu non sei que impresión van levar vostedes da miña disertación, pero si eu digo que no curso 59-60 ou 60-61, alí donde eu interviña, xa en conferencias, cando non as prohibían, xa nas miñas clases, que tiñan algunha trascendencia pública, como verán, porque o último capítulo da miña disertación é un informe da policía sobre min. Pero o informe da policía non é ademais un informe no que eu podería aparecer, é un informe de marzo do 69. Eu militaba no Partido Comunista desde maio do 62, pois os informantes, que eu creo que son persoas de certa pericia, os informantes aínda non saben que eu milito no Partido Comunista, nin siquera están convencidos de que eu milite nunha concepción marxista das cousas. Creen que son un galeguista de esquerdas, porque como son defensor da lingua galega e como alí donde podo falo en galego destas cousas, eles pensan que todo o que teña que ver co comunismo, co marxismo é o internacionalismo, e iso non ten nada que ver co galego. Están tan confundidos co feito de que eu utilice sistemáticamente o galego que non acaban de ver en min un marxista, que é o internacionalismo. Entonces, o feito da utilización que eu fago da defensa do galego impídelles, é a árbore que lles impide ver o bosque. E aí aparezo eu como un galeguista de esquerdas. Pero eso ten unha importancia secundaria. O que pasa que o policía ou os policías que informaron non só acudían ás miñas conferencias, senón que estiveron en contacto cos pais dos meus alumnos que informaban de determinadas cousas. E por eles sabían que eu era un partidario, como di o informe policial, do compromiso social. A palabra compromiso probablemente aparece por primeira vez nun informe da policía. Eu, en efecto, era un predicador do compromiso literario. No ano 1960 publícase en Barcelona, en Seix Barral, un libro que foi moi importante durante anos, 20 años de poesía española, 1939-1959, Castellet, que morreu hai pouco. Castellet aí o que é xunta poemas desas dúas décadas, poemas de Blas de Otero, de Gabriel Celaya, de Valente, de José Agustín Goytisolo, de Jesús López Pacheco. Se lles soa esta música, verán que aquí son poetas, algúns deles, militantes do Partido Comunista, como Blas de Otero e Celaya, e os cinco que citei, e seis ou sete máis que se poderían mencionar, son poetas que están máis ou menos no que daquela se pode chamar o social realismo. Ben, este libro tivo moita circulación por España adiante, non tuvo tanta en Galicia. Eu recordo unha conversa quizáis no 61 ou a principios do 62 con Manuel María, que pasou logo anos despois por ser tamén un poeta social, pero nese momento el aínda non estaba nas coordenadas da poesía social e ignoraba a existencia deste libro que adquiriu axiña e que cónstame que logo lle interesou moito. Pero antes da antoloxía de Castellet, Francisco Ribes, en Valencia, publicara unha antoloxía consultada onde colaboran algúns dos poetas que acabo de citar, dos que acabo de citar os máis vellos, Celaya e Blas de Otero, e como é unha antoloxía consultada aparece a autopoética de cada un deles, e eles, ao definiren a poesía, defínena, bueno, como un instrumento, entre outros, para modificar o mundo. E aí probablemente ven a famosa definición de Gabriel Celaya da poesía. De todo isto en Galicia non se falaba, porque evidentemente a dereita gobernante non está interesada en que se fale destas cousas, en que os poetas de Galicia escriban en galego ou escriban en castelán ou escriban en latín, que daquela aínda había poetas que escribían en latín, como Otero Pedrayo, non están interesados en que fagan poesía que agora chamamos do social realismo, porque eso implica que é unha poesía de denuncia ás deficiencias ou ás eivas que hai na sociedade. O franquismo non estaba interesado en favorecer esta causa. Pero deixemos o franquismo. Imos aos grupos ou aos individuos que viven no exilio interior e que son antifranquistas. Aquí hai un grupo que ten unha notoriedade grande, que é o grupo galeguista da editorial Galaxia, o grupo de García Sabell, o grupo de Ramón Piñeiro, en Vigo Fernández del Riego, etcétera, etcétera. Ramón Villares acaba de facer referencia a unha polémica que eu descoñecía daquela, porque é unha polémica epistolar do ano 58 entre Ramón Piñeiro, que ten a posición conservadora, si se me permite o adxetivo, e Luís Seoane, que é non chegou a ser nunca militante, é un exiliado, artista e escritor, que nunca foi militante do Partido Comunista, pero que nunca foi anticomunista e que, en todo caso, algunhas das súas formulacións, falando de arte, de literatura, de sociedade, etcétera, son formulacións marxistas ou promarxistas. Polo tanto, o Sartre desta polémica é Luís Seoane, pero esta é unha polémica epistolar que logo eu publiquei nun libro meu sobre Seoane e volvín publicar nun libro meu sobre Ramón Piñeiro anos despois. Esta é unha polémica descoñecida mesmo para persoas que, como a min, estábamos sumamente interesadas en coñecer ese tipo de textos. Era unha polémica privada e entre dous amigos que discrepan en cuestións, pero que seguen sendo amigos, pero que se escriben cartas de Santiago a Bos Aires e de Bos Aires a Santiago. No grupo de Galaxia, que moitas veces se ten definido como un grupo pouco esquerdista, e neso eu creo que é así, un grupo en que había persoas moi importantes que eran visceralmente anticomunistas, pouco simpatizantes do marxismo, eu aí non podo aprender nada, senón todo o contrario. Cando eu fago algunha pequena suxerencia nese sentido, eu que teño relación con todos eles, pois vexo a reticencia ou a disconformidade, cando non a hostilidade, a este tipo de planteamentos. Aquí do que se trata é de saber cando no mapa das letras galegas, no mapa diacrónico das letras galegas, aparece o socialrealismo ou aparecen aqueles profesionais das letras, é o meu caso, son un profesor que pronuncia conferencias e que escribe artigos nos periódicos e nas revistas, ou como no meu caso, somos persoas que non sendo nin poetas, nin narradores, nin dramaturgos, estamos propoñendo un tipo de literatura que teña que ver coa literatura que agora, para entendermonos, imos chamar literatura social realista. E mentres historiadores máis minuciosos ca min, e en todo caso máis obxectivos, non aduzan outros datos, de feito no ano 60 eu estaba só. Pero máis só do que vostedes pensen, non só tiña. A reticencia ou a hostilidade do grupo co que eu tiña relación, que era o grupo de Galaxia, donde eu publiquei no ano 51 o meu primeiro artigo filolóxico sobre a lingua de Curros Enríquez, senón que noutros grupos ou en relación con outros individuos do amplo espectro do republicanismo non había este tipo de inquedanzas, non había este tipo de inquedanzas. Polo tanto, tan pronto como eu publico nun periódico que hai en Santiago, La Noche, que era un periódico vespertino, eu era moi amigo do director Borobó, determinado tipo de artigos, xa no 60, no 61, no 62, antes de que eu ingresara no Partido Comunista, pois algunhas persoas dos ámbitos letrados ou que tiñan preocupacións políticas vían en min un comunista. Tan é así que dáse unha anécdota curiosa. Eu creo que ingreso no Partido Comunista, eu puxen aí entre interrogacións o día 1 de maio do ano 62, é no contexto das folgas de abril e maio de Asturias, dos mineiros. Desde logo, maio seguro, ano 62 seguro, o un se cadra poño por presumir, porque é bonito ingresar no Partido Comunista o 1 de maio, se cadra foi o 2 ou o 3. Como ingreso eu no Partido Comunista? Bueno, eu estaba desexando, isto tamén o contou moito mellor que a min Vázquez Montalbán, porque a vez, vostede por que ingresou no Partido Comunista? Porque non había outra cousa. Para un antifranquista de esquerdas non había no ano 62 outra cousa en ningunha parte do mapa de España. Eu si en Lugo chego a atopar xente socialista, non digo do PSOE, que non é socialista, socialista, eu ingreso no PSOE si entendo que o PSOE é marxista, pero non había nada daquelo. Eso pasoulle a Manolo Vázquez Montalbán, e todos entendemos, os antifranquistas de esquerdas, que a loita contra Franco é unha loita que hai que facer desde un colectivo, e o único colectivo que estaba aberto a recoller persoas que tiñan inquedanzas sociais ou literarias e sociais como as miñas, era o Partido Comunista. E un bo día, o clandestino que chegara de París para coordinar determinadas actividades do partido, está aí mencionado, morreu hai poucos anos, Amador Martínez, que fixera a Guerra Civil, púxose a falar con Borobó e pensou que Borobó, porque era moi aberto, porque procuraba que os rapaces novos que tiñan inquedanzas ás veces un pouquiño subversivas publicaran nas páxinas literarias do seu periódico. Amador Martínez pensou que Borobó podería ser unha persoa que no seu día podería ingresar no Partido Comunista. E dixo, trabúcase conmigo, aparte de que el militaba no Partido Socialista clandestinamente, tan clandestinamente que non facían nada. Dixo, pero vaya vostede. Leu vostede o artigo Tragedia en dos actos del escritor gallego de Xesús Alonso Montero? Sí, levo aquí na carteira. Porque aquel clandestino que non era profesor de literatura, nin crítico literario, era un home, un traballador que tiña responsabilidades políticas, pero que tiña suficiente cheiro para dicir, un home que escribe así, se cadra pode colaborar connosco ou mesmo ingresar na nosa organización. E chega a Lugo con David Álvarez Carballido, porque claro, non podía chegar alí e dicir eu son do Partido Comunista, porque eu pensaría que era da policía, claro. E chega con outro amigo que aínda vive con 91 anos, saca da súa carteira, eu ingreso no Partido Comunista por o artigo Tragedia en dos actos del escritor gallego. Pero, que ten ese artigo? Nese artigo, que foi publicado no ano 62, hai expresións como estas. Falando eu da literatura galega, dicía que é unha literatura que está en castelán, lejos de ponerse al servicio de los que hacen la historia, sirvió a los que la padecen. Las tripas de mi personal angustia ha de preferirse al hambre, a la injusticia de las gentes que no entienden de angustia. Lo que persigue el escritor comprometido de hoy es más que escribir para la inmensa mayoría, escribir sobre ella. Ben ou mal, ninguén escribía así na Galicia daquela, nin en galego nin en castelán, nin aqueles que colaboraban nos periódicos viñesen do ámbito galeguista, viñesen de ámbitos que non tivesen que ver co ámbito galeguista. Polo tanto, eu fun tildado desde os 60, 61, e non digamos desde os 62, como comunista, precisamente polas manifestacións públicas que facía ou nas miñas conferencias cando as autorizaban ou nos artigos que conste que tanto nas conferencias como nos artigos nós facíamonos cun nivel de autocensura enorme, porque eu, por exemplo, recordo a primeira vez que nun artigo meu citei a Marx, pero durante anos estuven citando a Engels, pero citar a Engels é perder o tempo, porque moita xente podía pensar que Engels era o dianteiro centro do Deportivo da Coruña, mentras que a Marx todo o mundo identificaría. Sí, así que había que andar e hai que andar aínda con esas cautelas. Pero hai un libro impactante, un libro que eu merco aquí no ano 58 en Santiago, no Portal do Xudío. E como aquí hai xente nova, poida que eu non poida explicarlles o que é o Compromiso, pero sí facerlles ver como é o mapa íntimo da actividade intelectual no Santiago ou na Galicia do ano 58, 59, 60. Como se conseguía un libro marxista en Santiago no ano 58? Pois un libro marxista, ou un libro marxista ou non, pero decididamente antifranquista, como os que publicaba Ruedo Ibérico, ou literatura pornográfica, nun portal de Eduardo Hernández, ti terás mercado libros alí, a quen chamaban os estudantes, eu creo que inxustamente, o xudío. Claro, eu leín o libro de Sartre, que é a literatura, na traducción de Aurora Bernárdez, a nosa semipaisana, a traducción castelá de Editorial Losada. Claro, non estou falando de libros de Editorial Ebro, París, que son os libros da editorial do Partido Comunista. Non estou falando de libros de Ruedo Ibérico, a editorial máis odiada por Fraga Iribarne, máis perseguida. Estou falando de libros en principio casi inocentes como os da editorial Losada de Buenos Aires. Pero neses libros, por eses libros empecé eu a chegar ao marxismo. Merquei un día un libro de prosas de Machado que estaban aquí prohibidas, e dentro desas prosas estaba lo que yo recuerdo de Pablo Iglesias, a alocución que pronunciou o 1 de maio de 1937, en plena Guerra Civil, don Antonio Machado, e que se titula Discurso a las Juventudes Socialistas Unificadas. O meu primeiro achegamento ao marxismo non foi a través do manifesto de Marx e Engels ou a través dun texto de Lenin ou de Rosa Luxemburgo ou de Antonio Gramsci, que tardaría en coñecer, senón a través destes dous textos simpatizantes co marxismo de don Antonio Machado, que non era exactamente marxista, como di nun dos artigos eses. Así que moitos libros de editorial Losada había que vendelos aquí na trastenda, como facía Eduardo Hernández no portal que tiña. E no ano 58 eu merco o libro Que es la literatura, en traducción castelana. O libro de Sartre do ano 48, a primeira edición en castelán de Losada é do 50 ou do 51, e eu consigo un exemplar da segunda edición do ano 52. Eu era catedrático de literatura xa. Eu licenciárame en filoloxía románica con algúns dos mellores profesores que había en España daquela, Dámaso Alonso e Rafael Lapesa. Pero a nosa ignorancia, ademais de oceánica, era enciclopédica. Nin eu que terminei a carreira no ano 53, con premio extraordinario, eu nunca oíra falar de Sartre, e tamén tiven un curso de literatura francesa. Eu nunca oíra falar de Camus, e desde logo da polémica, menos. E non sabía que desde o ano 48 circulaba en francés. E tamén en castelán desde o ano 50 ou desde o ano 51, un libro que ía ser decisivo na miña formación. Un libro simplemente polas preguntas que se fai nas primeiras páxinas, que é: por que se escribe? Para quen se escribe? Para que se escribe? Pero sobre todo, para quen se escribe? Para quen se escribe, engade Sartre, nunha sociedade de clases. E logo veñen afirmacións, el fai esa pregunta dicindo que escribimos para os nosos contemporáneos, escribimos para os da nosa raza, escribimos para os da nosa clase. Pois agora fagan o favor vostedes de acompañarme a min o día 12 de outubro de 1960. Eu acabo de chegar a Lugo. O meu primeiro curso en Lugo é o curso 60-61. O curso nos institutos en Galicia e en España empezaba o 2 ou o 3 ou o 4 de outubro, menos en Lugo, que como eran as festas do San Froilán, pois empezaba o 11 ou o 12. Ou o 13, sí. O 12 festivo. Ah, bueno, pois sí. Pois esta a miña primeira lección aos alumnos de sexto curso. Os alumnos de sexto curso sabían que chegaba un joven catedrático, como decía o periódico local, un joven catedrático. E pensaban que el joven catedrático ía abrir o libro e íalles explicar aquelo que logo podían repasar no libro. A lección sobre o cantar do Cid, que era a primeira lección dos libros de texto de Historia da Literatura. Quizáis xa daquela non era sobre o cantar do Cid, era sobre as jarchas mozárabes que se descubriran no ano 48, etcétera, etcétera. Pero eu non explico a primeira lección, porque eu recordo que eu estaba tan conmovido intelectualmente por este libro que eu teño que facer chegar este libro con todas as cautelas do mundo aos meus alumnos. E recordo que a véspera da clase, ás 2 da mañán, estaba na cociña, porque alí había un pouco de calefacción, eu xa tiña daquela, sí, xa tiña dous fillos pequenos e tal, todos estaban dormindo alí en Lugo, e eu fago uns apuntes. Chego ante os alumnos de sexto, indefensas e inocentes criaturas de 16 anos, digo, para que se escribe, por qué se escribe, para quen se escribe. Deberon de pensar, el joven catedrático está tolo, tolo es loco. Esa lección está aí. Aínda podía citar, bueno, algúns alumnos como Arturo Reguera, outros xa morreron, como Anxo Guerreiro, etcétera. Pero nese ano, simultaneamente, eu explicaba aos alumnos de Preu, na clase de literatura, a fábula de Polifemo e Galatea de Góngora, pero esa non era unha elección miña, esa é outra cousa que habería que explicar. Daquela, en preuniversitario, que precede ao COU, en preuniversitario, o curso de literatura era un curso monográfico sobre unha obra. Eu en Palencia, curso 59-60, tiven a sorte de explicar Cervantes e el Quijote. O ano anterior fora Calderón e o auto sacramental el gran teatro del mundo. Un ano despois do Polifemo foi el villano en su rincón de Lope, e logo xa o último ano a historia das ideas estéticas de Menéndez Pelayo. Aquí, naturalmente, o ministerio franquista, daquela xa dirixido por xente moi do sector católico, estaba interesado en meter Calderón de la Barca, os autos sacramentais, a Cervantes non se podía eludir, nin sequera no franquismo, logo el villano en su rincón, que tamén ten aí unha ideoloxía monárquica, entre outras cousas, e non digamos a historia das ideas estéticas de Menéndez Pelayo. A fábula de Polifemo e Galatea, eu expliquei un curso en que no primeiro mes supoño que falei de Góngora, e logo cada día examinábamos dous, tres versos dos dificilísimos versos das 63 octavas reais da fábula de Polifemo e Galatea. Todo o que digo non me deixarán mentir Manuel Rodríguez López, que vive aquí en Santiago, e Antón Santamarina, hoxe catedrático xubilado de Lingüística Románica, que era alumno meu. Antón Santamarina ten dito en público e tenno escrito por aí, dice, de 9 a 10 eu iba á clase de Alonso Montero e despois do mitin explicábanos un pouco de Góngora. Aí excedeuse un pouco Antón Santa. Cal era o mitin? A fábula de Polifemo e Galatea é un caso claro, superlativo, infinitamente puro de literatura de evasión contra o que eu estaba. Eu que estou postulando o compromiso, resulta que teño que explicar todos os días aos alumnos de preu un caso claro de literatura de evasión. É dicir, a fábula de Polifemo e Galatea é un asunto mitolóxico que nada ten que ver coa realidade xa non da España de 1960, non ten nada que ver coa España de 1610 ou 12, cando Góngora escribe esa famosa fábula. É pura ourivesaría literaria, é puro exercicio de metáfora. Eu creo que é un poema xenial nese xénero, pero eu creo que os rapaces tamén tiñan que aproveitar a literatura para empezar a facer unha lectura distinta da realidade, porque eu daquela sí xa sabía aquelo que dixo Marx, que os filósofos de antes explicaban o mundo, nós viñemos agora para modificar o mundo, e desde logo coa fábula de Polifemo e Galatea non se ía a ningunha parte. Eu estaba pois contra a literatura de evasión. Como vamos de tempo, señor Villares? Bueno, Que quedan? Un cuarto de hora. Un cuarto de hora. Aí teñen bastantes datos, aínda que, repito, hai moita autobiografía, pero creo que é inevitable, pero tamén creo que lle fago xustiza a un home que morreu hai 2 anos aproximadamente, Herminio Barreiro, que era profesor aquí de Historia da Educación nesta universidade. Herminio Barreiro, a quen eu non coñecía, no ano 63 publicou no mesmo periódico La Noche un artigo que se titulaba Galleguismo y Realismo. Foi publicado o 17 de agosto de 1963. Realmente é asombroso este artigo. Este artigo pásame a min pola esquerda, porque fala da Unión Soviética sin eufemismos. Fai un canto á estrutura territorial das distintas repúblicas da Unión Soviética, fai un canto ao social realismo e logo fai un alegato tan feroz, eu creo que un pouco excesivo, contra os galeguistas que son, segundo el, moi culturalistas, moi puristas, bastante turrieburnistas, etcétera, etcétera, etcétera. Incluso chega a decir deles que si a súa tarefa fundamental é salvar o idioma, porque aquí sempre hai unha militancia en favor do idioma, pouco van facer porque a literatura que eles fan ou que eles postulan é unha literatura que en todo caso chegará a eles ou a círculos elitistas moi restrinxidos. Xa é difícil que noutro idioma, o castelán, a literatura chegue, digamos, á xente do común. A xente do común que fala en galego na Galicia do ano 60 non lee en galego, porque non hai escola en galego, pero en todo caso aquelas persoas da xente do común cunha especial inquedanza poderían ler en galego si o que se lles ofrece en galego son cousas que teñen que ver coa vida, son cousas que teñen que ver coa denuncia das eivas sociais, etcétera, etcétera. Este é o artigo de Herminio Barreiro, que foi realmente un artigo verdadeiramente impactante para todo o mundo. Logo souben, porque fomos amigos, ademais de camaradas, que el militaba en Madrid, onde estudaba daquela, no Partido Comunista. Eu tamén militaba no Partido Comunista, pero eu non sabía da súa existencia. E cando persoas como Herminio Barreiro ou como Méndez Ferrín ou como eu estábamos postulando, preconizando, propoñendo este tipo de literatura, cando estábamos nesto, en outubro do ano 62, prodúcese unha bomba. E a bomba é a publicación dun libro de poemas de Celso Emilio Ferreiro en outubro do ano 62, que se titula Longa noite de pedra. Pero Antes da bomba, permítanme, porque certamente estoume citando a min moito, acabo de citar un artigo moi importante de Herminio Barreiro e acabo de mencionar o nome de Méndez Ferrín. Méndez Ferrín, que eu saiba, nestas datas apenas escribe, nin cando escribe legalmente, nin nas revistas clandestinas. Teño a impresión de que non está moi interesado no social realismo. E, de feito, a literatura que el fai, polo menos a literatura en prosa, non vai nese momento nesa liña. Pero o 17 de maio do ano 63 en Lugo, el era profesor dun colexio particular, o Fingoio era catedrático de instituto, protagonizamos el, a súa muller María Xosé Queizán, eu e varios alumnos meus, un deles Rafael Várez, protagonizamos alí un acto que era en homenaxe ao Día das Letras Galegas. Acababa de inventarse o Día das Letras Galegas, ese ano dedicado a Rosalía de Castro no Museo de Lugo, pois as persoas que acabo de citar, e quizáis algunha máis, tivemos unha intervención. Eu falei sobre a literatura e sobre Rosalía, e Méndez Ferrín leu un texto que logo me deu a min e que aínda teño ese texto, é inédito. Fragmentos téñense publicado por min no meu libro sobre Seoane, que se titula As dúas caras da literatura galega. Cales son para Ferrín naquel discurso do ano 63 as dúas caras da literatura galega? Pois son, por un lado, a cara dos que están na liña daquelo que postula Ramón Piñeiro, a fantasía, o humor, o lirismo, a paisaxe. E logo hai a outra cara que ten unha tradición moi antiga, porque as cantigas de escarnio e maldicer do século XIII dos tres cancioneiros profanos son cantigas onde hai moita sátira persoal, moita rexouba individual, pero donde ás veces se sinalan as eivas da sociedade. Polo tanto, nós temos unha tradición de denuncia de literatura social realista, utilizando a terminoloxía moderna, que se remonta como mínimo ao século XIII. E o texto de Ferrín, lido, e que eu teño aínda manuscrito, é un texto que no fondo é unha controversia con Ramón Piñeiro, porque Ramón Piñeiro postula unha literatura que nada teña que ver coas denuncias das eivas sociais. Postula a fantasía, como dixen, o humor, a paisaxe e o lirismo. Cando, repito, non había máis voces postulando este tipo de literatura, prodúcese ese acontecemento insólito, inesperado, que é a publicación na editorial Galaxia de Vigo en outubro do ano 62 do libro Longa Noite de Pedra. Señoras e señores, non hai en todo o mapa de España, en ningunha das súas linguas, catalán, vasco, castelán, un libro destas características. Un libro tan social, un libro tan dentro das coordenadas do social realismo, un libro que, de feito, asombra como autorizaron a súa publicación. É certo que eu sei como se xestou ese libro. Celso Emilio tiña moitos poemas, entre el e Fernández del Riego foron dicindo este sí, este non, este sí, este non. Moitas veces rexeitaban un poema non por razóns estéticas, senón por razóns políticas, porque sabían que ese poema podía poñer en perigo a publicación do libro. Polo tanto, facilitáronlle un pouquiño o labor á censura, pero aínda así, aí hai poemas, hai un poema de 16 versos que é a síntese, creo que do capítulo 8 do primeiro tomo do Capital de Marx, onde fala da plusvalía, é o monólogo do vello traballador. Eso está aí. Eso logo foi cantado por Miro Casabella e por outros cantantes. O libro de Celso Emilio Ferreiro veunos dar a razón. A razón que non acababa de entender naquela conversa un ano antes ou 2 anos antes Manuel María, pero hai que facer poesía social. Bueno, a poesía social hai que facela se a levas dentro, se a sentes, se tes unha actitude ante a sociedade, ante a realidade, ante a historia, ante a xente, se tes eso,. Igual que fas poesía amorosa porque estás namorado dunha muller, polo tanto, non é artificial facer un soneto de amor, si de verdade tes unha concepción do mundo, e vives nunha dictadura, en nunha dictadura en que a desigualdade é feroz, en unha dictadura en que as extremosidades do capitalismo son realmente abracadabrantes, naturalmente tes que facer poesía social. Publicala xa é outra cousa, pero pódese publicar clandestinamente ou pódese publicar con pseudónimo ou como sexa. En todo caso, os meus artigos en favor da literatura social realista, parte deles recolliunos no meu primeiro libriño que se titulaba La palabra en la realidad. O título do libro, bueno, é o título dun libro de quen cree que a palabra debe estar ao servizo da realidade. É como dixo Jorge Guillán, el mundo está mal hecho, como está mal feito hai que facelo mellor. Bueno, polo tanto, o libro, mesmo no título, está nas coordenadas do meu discurso. Pasados eses anos, 62, 63, 64, eu publico por primeira vez nunha revista o que podemos chamar un ensaio que se titula Nove cavilacións sobre a responsabilidade social do escritor. Evidentemente, quen no ano 66 publica na Galicia de Franco un artigo con este título é que ten que ver co que, con comillas ou sin comillas, podemos chamar a causa do comunismo. Teño que decir, inda que antes dixen que Galaxia neste sentido tiña unha actitude culturalista menos comprometida e vía con moi pouca simpatía, con nula simpatía, cando non con hostilidade, actitudes como a miña. Na revista Grial, que era do grupo Galaxia, publicaron o meu traballo, polo tanto, quede a salvo a concepción plural que do feito intelectual tiñan os de Galaxia no ano 1966. Pois ese traballiño meu, ese ensaio Nove cavilacións sobre a responsabilidade social do escritor, que foi publicado no número 14 de Grial no ano 66, e logo recolleito nun libro meu que ten un título lucasiano, Realismo y conciencia crítica en la literatura gallega, pero que xa é do ano 69. Nese ensaio meu, o primeiro capítulo titúlase Non hai estética sen ética. E estes rapaces son moi novos, pero os que xa non somos tan novos sabemos a que obedece este título. No ano 65 prodúcese na cidade universitaria de Madrid quizáis o acontecemento estudantil máis importante que se producira desde o final da guerra, 1 de abril do ano 39. A cidade universitaria foi tomada por miles e miles e miles de estudantes de Madrid. E encabezan esa manifestación Tierno Galván, Aranguren e García Calvo, que foron suspendidos de emprego a soldo per vitam. Pasa que logo morreu Franco e tal, e viñeron. Entre os que ían, ía o noso paisano Montero Díaz, que, bueno, que por outras circunstancias só foi suspendido 2 anos. Bueno, para que se vexa, en pleno 65, estudantes e profesores, profesores uns cantos, 5, son capaces de protagonizar en ese feito, pero cando destitúen os 5, sobre todo a 3, porque foi destitución per vitam, cal foi a reacción dos señores catedráticos das universidades de España? Ningunha. Antonio Tobar pide traslado para Tubinga, porque xa lle dá noxo o franquismo, que el axudara a traer. Antonio Tobar é o que está como traductor de alemán entre Hitler en Hendaia e Franco, cuidado. E a única persoa digna que houbo en España naquel momento foi un catedrático de estética chamado José María Valverde, que era catedrático en Barcelona de estética. E Valverde resulta que renuncia á súa cátedra e vaise para os Estados Unidos. E renuncia explícitamente dicindo que é noxento o clima no que hai que vivir. Porque a universidade non pode tolerar que cinco catedráticos tan eminentes como os que acababan de ser destituídos non susciten máis adhesión. E agradecido, Aranguren, que era catedrático de Ética, mándalle unha carta a Valverde, catedrático de Estética, e despídese del dicindo: querido amigo, no hai estética sin ética. É que eu creo que non hai estética sin ética. É que eu creo que falar do compromiso é algo todo o texto é comprometido. Nós forzosamente escribimos desde unha concepción do mundo, desde unha concepción da existencia. Evidentemente, eu son partidario de que non haxa pobres, pero non sei se todas as Anas Matos do mundo son partidarios de que non haxa pobres. E se escribimos unha novela Ana Mato e máis eu en que aparezan pobres, non se detectará que no fondo Ana Mato non sofre polos pobres e que a min prodúceme un pouco de sofremento o feito de que haxa pobres. Polo tanto, polo feito de escribir xa nos estamos comprometendo coa concepción do mundo, coa concepción da historia, coa concepción das cousas da existencia. Tres minutiños máis, señor presidente. A policía. Porque a policía aquí aparece dúas veces. No ano 61, claro, eu era un pouco tolo, porque un dá paus de cego, eu moitas veces agora que rememoro, dice, que cousas mal fixen, eu que quería facer levar aos alumnos, eu quería facer chegar dúas cousas. Por exemplo, chegaban os alumnos dunha aldea de Lugo. Estaban falando os dous en galego no pasillo, na aula non podían falar en galego. E eu dicíalles: como hablan ustedes así? Ah, perdone, es que como somos de la misma aldea. Non. É que están falando mal o galego. Cando se fala o galego hai que falalo ben. Non digan jueves, digan xoves. E quedaban estupefactos. Dice, ah, este home é partidario do galego. Non é que fose partidario do galego, é que eu tiña tamén unha óptica marxista da situación. O sea, o galego era o idioma dos pobres, dito grosso modo. É o idioma dos pobres. Pasa que os pobres falábano con vergonza, e eu que quería que o falaran con orgullo. Polo tanto, eu nas miñas clases quería transmitir, nas miñas clases que tiñan que ser en castelán, por decreto gubernamental, quería transmitir que o galego era un idioma que procedía do latín, tan idioma como o castelán, como o francés, como o sardo, como o occitano, que era un idioma que por circunstancias históricas neste momento era falado polas clases subalternas, aquí permitíame o luxo de utilizar a terminoloxía gramsciana, pero que quizáis algún día, se as clases subalternas se facían co poder, o idioma galego podría ser o idioma das clases no poder, e se cadra o castelán chegaría a ser o idioma das clases subalternas. Porque tamén se lle podría dar a volta á tortilla. E segundo, que o mundo está mal feito, que hai xente que nace pobre, hai xente que nace rica, e que moitas das cousas que as persoas conseguen ao longo da súa existencia non teñen que ver co seu esforzo, co seu traballo, coa súa capacidade, e si teñen que ver co feito de que naceron en berce dourado ou en berce de pallas. Este discurso era novo, e eu dicíao con moitas cautelas, pese ao cal os policías sabían que nas miñas clases eu postulaba a literatura social e que con moita cautela tamén facíalles ver aos alumnos que o sistema menos imperfecto era o socialista, non necesariamente o da Unión Soviética, que eu creo que xa non era un sistema socialista, desde logo moito maior que o sistema capitalista, que eu, con outras palabras, sempre dixen, e cada vez estou máis convencido, que o capitalismo é inicuo en sí mesmo. É dicir, leva na súa entraña as máis feroces iniquidades, o capitalismo. Na disputa Sartre-Camus, o capitalismo é o que está no fondo. O que pasa é que Camus Ao botarlle un pulso a Sartre, gáñalle nalgún aspecto, porque Sartre está defendendo o Partido Comunista da Unión Soviética e a Unión Soviética. E daquela xa non é moi defendible. Eu voulles contar unha anécdota. Eu fun no ano 62 a un Congreso da Paz e aos 3 días de estar por alí paseando con Ricard Salvà, que xa morreu, e José Agustín Goytisolo, que xa morreu tamén, que non eran do Partido Comunista, pero eran compañeiros de viaxe, eu boteime a chorar. Aquelo non me gustaba. Pero ese día afirmeime para sempre no meu anticapitalismo. Non me gusta este socialismo, pero eu son anticapitalista. E nesas estou. A policía. No ano 61, en novembro, un tal Villar Chao, fillo de Ramón Villar Ponte, que facía uns dibuxos e uns cadros naif, que nada tiñan que ver con pintura social ou cousas así, pois fai unha exposición no Círculo das Artes de Lugo e ao final hai un coloquio. E no coloquio eu falo de arte comprometido. Pero, como eu sei que o sintagma arte comprometido compromete bastante, e donde eu podía ser un pouquiño máis eficaz é na literatura comprometida, no que de min dependía levei o coloquio polo da literatura comprometida. E alí estaba un policía que aos 2 días, no periódico local chamado El Progreso, publicou unha carta aberta bastante hostil a min, dicindo que aquelo era intolerable. Pedirlle á arte que se comprometa e á literatura que se comprometa. Asignaba Macha Martelo. Durante algún tempo eu non souben quen era Macha Martelo, logo souben que era o subcomisario de policía, poeta, laureado nalgúns xogos florais de ámbito comarcal, e que logo foi trasladado xa xubilado a Ourense, onde foi funcionario de AP, e daquela xa escribía en galego, e un día que me viu en Ourense regaloume uns cantos poemas seus para que vira si estaban ben ou tal e cual. A polémica eu non a seguín, porque eu contesteille cuns versos de Celso Emilio: poetas conformistas desta terra, cantai a violeda a margarita, decide si a todo e medraredes. É un poema, son versos dun poema titulado Credo, en que Celso Emilio non só é poeta comprometido, senón que propón o compromiso para a poesía neses versos. Así que a policía parece que estaba moi atento a todas as miñas manifestacións, tanto aquelas que eran verdadeiramente públicas, como nese coloquio no Círculo das Artes, como outras que non eran privadas, pero que en todo caso non eran públicas no sentido xeral da expresión, que eran as miñas clases. Os alumnos falaban en clase e, naturalmente, moitos alumnos tiñan pais fascistas, pais clericais, pais de dereitas, etcétera, etcétera, e, bueno, tamén tiñan unha certa preocupación de que os seus alumnos, os seus fillos foran por malos camiños. No informe da policía, que é este, no informe de marzo do ano 69, díxese que sí, que moitos dos alumnos logo están en todas as manifestacións universitarias levando as primeiras pancartas. E eso atribúenmo a min. E a policía, pois, no ano 69 volve a informar, pero non informa mal, porque incluso chega a decir que su conducta moral, pública y privada, salvo lo que luego se concretará, es buena. En el aspecto político-social procede encuadrarlo en el movimiento galleguista de matiz socialista avanzado. E logo hasta fai unha gabanza de min que eu empezo a sospeitar se o policía que redactou este texto non sería un exalumno meu. Persona de buena formación intelectual, de fácil y amena palabra, tiene habilidad para encubrir su actuación político-social bajo un aspecto de actividades culturales, etcétera, etcétera, etcétera. Eu estaba só. Logo aparece a colaboración de Herminio Barreiro, un ano antes, naquela conferencia, o Día das Letras Galegas en Lugo, o texto ese, que é un texto moi fermoso e moi interesante, de Méndez Ferrín. Eu creo que entre os 60 e os 66, ou os 60 e os 68, realmente a voz en todo caso máis presente na prensa e nas tribunas en favor deste tipo de literatura que estaba dando logros importantes. Non tanto nas letras catalanas, pero sí nas letras españolas en castelán. Pensemos na novela social realista de López Pacheco, de quen acaba de morrer, La Mina, de Armando López Salinas, ou pensemos nos libros de viaxes, os de Juan Goytisolo, por exemplo, os do propio Armando López Salinas, que fai tamén con Javier Alfaya un chamado Viaje al país gallego, etcétera, etcétera. Aquí non só non había literatura dese tipo, sino que non había persoas que preconizaran ese tipo de literatura. E un precedente que eu podía ter 2 minutos podía ser, evidentemente, a polémica a que fixo referencia Ramón Villares, pero esa é unha polémica que se coñeceu bastantes anos despois. Eu hoxe coñézoa ben porque eses textos, esas cartas, reproduciunos nun libro meu do ano 93 sobre Luís Seoane e logo volvín a reproducir e comentar nun libro posterior meu sobre Ramón Piñeiro. Pero eu nin coñecía os textos que podían axudarme a min a entender o fenómeno da tradición do partido. E agora vou citar algo aquí que se cadra a un home tan sabio en todas estas cousas como Ramón Villares o sorprende. Pero Felipe Fernández Armesto, que foi como cronista da Segunda Guerra Mundial desde Londres co pseudónimo de Augusto Asía, que escribía para A Vanguardia de Barcelona durante anos e anos e anos, Felipe Fernández Armesto entre o 30 e o 33 foi militante do Partido Comunista. E na revista teórica do Partido Comunista de España, que se titulaba Bolchevismo, no número 1, el publica un artigo que asina non con un pseudónimo, senón cos seus apelidos, Fernández Armesto, La misión de la literatura proletaria revolucionaria. Eu non encontrei no partido entre os dirixentes de Galicia e outros dirixentes, os de aquí e os de París, cando algunha vez eu ia a París, a algún encontro cos dirixentes de alá, nunca encontrei no ámbito intelectual persoas que nos indicaran cal era a tradición que no propio partido había en favor das inquedanzas que eu, un pouco autodidácticamente e en solitario, viña facendo aproximadamente desde o ano 1960. Bueno, teñen aquí moi en esquema todo o que dixen e quizáis algunhas das cousas que non dixen. Graciñas pola súa atención e graciñas por terenme convidado a esta palestra. Ben, eu agradezo tamén esta conferencia e este avance probablemente dunhas memorias intelectuais que creo que non escribiu non o profesor Alonso Montero, porque aquí hai algúns trazos que poden formar parte desas futuras memorias, pola evocación que fixo de textos conocidos e menos conocidos. Abrimos uns minutos para o debate ou para preguntas e aclaracións. Por favor, quen queira facer uso da palabra, pois só ten que indicar. Aquí, el profesor Jorge Álvarez. Ben, bueno, é un verdadeiro placer escoitarte. Bueno, e ver como a través da túa biografía en realidad comprende toda unha historia que va moito máis alá, non? Sí, quería formularse algunhas cuestións. O que me queda desta breve exposición, porque evidentemente podía ser moito máis longa, é a historia de un aislamento, a historia de certa soedade, no? De un illamento. Pola túa parte insistías unha e outra vez, eu estaba só, non? Penso que o contexto do Partido Comunista en Galicia era un contexto extraordinariamente diferente ao contexto dos comunistas franceses, de todas as polémicas que se deran alí. Entonces, quería preguntarte, toda aquela polémica que xa remóntase moitos moito máis atrás sobre o realismo na arte, sobre o modelo de realismo tanto para a plástica como para a literatura. Eso supuso algunha posición pola túa parte ou eso se debatía en ese momento? Hai outra polémica que non sei se chegou neses momentos, que foi a polémica en torno a outro excomunista célebre, Arthur Koestler, Cero l'infinito, el Yogi e el comisario, non? Que viña a poñer en cuestión todo isto que el pensaba instrumentalismo dos intelectuais por parte do partido. Ti viviches esta situación en relación co que plantexaba esta polémica. A terceira cuestión, sabes que a invasión de Hungría motivou a saída de moitos comunistas do partido, no? En Francia. Esto supuso algún debate en particular no teu caso, con os teus camaradas ou dentro do teu contexto. Perdoa, son moitísimas cousas as que quería plantexar. Tú, evidentemente, eres un intelectual, non só un comunista. A situación dos intelectuais dentro dos partidos comunistas foi sempre unha situación moi tensa. En gran parte porque a dirección soía facer un papel instrumental do intelectual. Ti viviches en algún momento unha relación deste tipo dentro do partido? Bueno, si non tomei malas notas, aquí creo que hai catro preguntas, señor presidente, para facer catro xornadas Sí. no sucesivo. Vou empezar pola última, Jorge, se che parece. A situación do intelectual no partido. Eu teño que confesar, terei que escribir esas memorias, sempre me piden unhas memorias, por aí, eu de min teño tan mala opinión, cometo tantas canalladas ao cabo do día, para que vou escribir unhas memorias? Para que todo o mundo saiba das miñas canalladas. Últimamente cometo algunhas menos, porque me ergo tarde, en vez de erguerme ás 7, antes cando me erguía ás 7, ás 10 xa tiña feito moitas canalladas. Agora como me ergo ás 10, bueno, hai 3 horas en que non cometo canallada ningunha. Estou falando en serio. Vamos ver. O intelectual dentro do o Partido Comunista, como outros partidos marxistas dentro e fora de España, nunha tradición de máis de 100 anos, son partidos fundamentalmente obreiros. Eu aínda hoxe, que vou algunhas veces ás reunións do Partido Comunista, aínda estuve un outro día nun congreso que celebrou o Partido Comunista de Galicia para nomear a unha diputada que temos aí no Parlamento, Eva Solla, como nova secretaria xeral, pois aínda me atopo sobre todo con persoas de idade, algunhas do meu tempo, como Baldino Varela. E eu comprendo, un obreiro no Partido Comunista están educados dunha determinada maneira, eles son a clase obreira, eles son a clase salvadora, eles son o verdadeiro proletariado. Os demais somos señoritos que vivimos ben, que temos garabata, que algúns mesmo gañan diñeiro legalmente, incluso quizáis lexítimamente. E, bueno, é que escribimos ou falamos ou damos conferencias ou pintamos cadros, etcétera. Tamén hai que ser un pouco comprensivos, eu hoxe sonno, quizáis de novo non fun tan comprensivo, que os obreiros que son, en definitiva, os que son torturados, porque eles son os responsables das grandes actividades que logo, bueno, a policía vaise cebar neles. Nós estamos sempre un pouquiño máis protexidos. Eu recordo a primeira vez que me interrogan, debe ser sobre o ano 70 en Lugo, un interrogatorio de 12 horas, de 12 a 12, de 12 de mediodía a 12 da noite. Eu estaba, non me gusta decir isto de min mesmo, porque creo que non sou, un pouco chulo. Porque eu sabía que en Lugo non me ían torturar. Pola mesma cousa, collen a un obreiro anónimo en Madrid, méteno na Dirección Xeral de Seguridade e antes de nada tortúrano. Polo tanto, Bueno, para un obreiro dirixente, aínda que teña unha boa cultura comunista, etcétera, etcétera, un intelectual é casi casi, como se dicía no argó de antes, no barallete de antes, un inimigo de clase. É unha equivocación do partido, porque resulta que o glorioso Partido Comunista é glorioso precisamente porque intelectuais foron os que o configuraron. Un señor chamado Carlos Marx, outro chamado Federico Engels, Rosa Luxemburgo, Lenin, Antonio Gramsci. Antonio Gramsci, filólogo, é como a min. Pasa que el non terminou a carreira porque, bueno, entregouse de cheo ao partido antes de terminar alí a carreira de lingüística, que el ía para lingüista. Así que, bueno, eso dáse. O que pasa que na miña experiencia apenas se deu, porque eu ingreso no Partido Comunista en Galicia en maio do ano 62, cando apenas hai militantes do Partido Comunista en Galicia. O partido aínda é Partido Comunista de España, hasta o 68 non é de Galicia. Por qué? Porque, bueno, cada 4, cada 5 anos había caídas. Esa é a razón porque o clandestino este veu, que ao cabo dun ano tuvo que marcharse porque el xa sabía que a policía andaba detrás del, etcétera, etcétera. Así que eu teño algúns contactos con xente obreira e con xente non tan obreira, pero contactos mínimos, porque eu no partido nunca tiven cargos orgánicos, a xente creía que eu era o responsable de cultura no partido, sobre todo na época final, 74, 75, 76, eu era a cara e a voz máis visible da cultura do Partido Comunista, porque era profesor, porque de novo creo que falaba moi ben, etcétera, etcétera, e invitábanme a conferencias, pero o responsable de cultura era un médico que aínda vive, unha gran persoa que se chama Manuel Peñarrey. Así que eu vivín así bastante illado para ben e para mal no partido. Apenas había xente no partido e desde logo eu tardei moito tempo en encontrar xente con quen falar, por exemplo, desta preocupación. Cando eu publico no ano 66 ese ensaio sobre a responsabilidade social do escritor, eu dentro do Partido Comunista non falara con ninguén. Falaba algo cando iba a Madrid con Jesús López Pacheco, que tiña inquedanzas deste tipo, pero bueno, eran, en todo caso, encontros moi ocasionais, que tampouco non tiñan moita densidade. Con decir que eu non coñecía o de Fernández Armesto, que debería coñecelo porque fora un militante galego do Partido Comunista de España. En todo caso, hoxe sei moi ben, e hai un amigo meu que ti coñeces ben, que é Alén Gómez Alén, que está facendo un traballo sobre os intelectuais no partido. De feito, xa publicou tamén un traballo sobre min, eu no partido e tal. Bueno, el parte da idea de que o partido sempre ve mal o intelectual. Bueno, hai unha frase de Pasionaria, cando se produce a escisión de Claudín e de Semprún, dice, bueno, dos cabezas de chorlito. O sí, o intelectual é unha cabeza de chorlito. O intelectual ao final non é como o obreiro responsable, dirixente, que sopesa todo o que hai que sopesar e antes de dar un paso penso ben. Unha cabeza de chorlito. Bueno, eu creo que Pasionaria, pese a isto, é grande, é moi grande Pasionaria, é unha paixón. Pero bueno, nesto tamén, nesto sí. Nesto equivocouse. Claudín e Semprún tiñan razón. Tiñan toda a razón do mundo. O que pasa é que eu ingreso no partido no 62, eles vanse no 64, e eu aínda non entendo a polémica, porque eu teño pouca formación política e pouca formación partidaria. En aquel momento moi pouca formación marxista. Eu creo que cando fun a Moscova, a un congreso da paz no ano 62, que por certo saudei a Gagarin, esta mau nunca volvín lavar desde o ano 62, pois eu non lera máis que o manifesto de Marx e Engels, pero eu sempre digo unha cousa, para que vai ler un a Marx? É que Marx lera a Marx. Marx lera o texto da sociedade. Eu de pequeno lía o texto da sociedade e eu teño por aí un libro dun galego que se chama Pedro Petouto, Traballos e Cavilacións dun mestre subversivo, que é un tipo que eu inventei. Para burlar en certo modo a censura franquista, porque é un libriño que se publicou no 74 e poño na boca del cousas que na boca miña non me consentirían. Chámase Petouto porque Petouto era un canteiro que eu coñecía e que eu falaba moito con el sendo pequeno. E ese señor que logo entereime que era do Partido Comunista, pero era un tipo así, un comunista das Silveiras, dicíame: "Mira, Susiño, na vida nos tempos que han de vir", el non dicía no futuro porque non tiña esta sintaxe, "nos tempos que han de vir, eu non sei si terá que haber ricos, pero pobres non vai haber". Eu creo que ese é o primeiro texto marxista que eu lin, e a partir de aí eu dediqueime a ver a vida, dice, por que uns nacen en berce dourado e outros en berce de palla? Por que as desigualdades? Por que as inxusticias? Por que? Ese é o que levou a Marx a escribir o que escribiu, etcétera, etcétera, etcétera. Así que os intelectuais, o de Hungría e o de Praga, supoño que o Praga do 68. Eu o de Hungría non o vivín porque eu non estaba no Partido Comunista, o 56, o que viveu de Praga. E no de Praga eu non son cabeza de chorlito. Eu estou con Dussek, estou contra os tanques soviéticos, pero decátome de que si os tanques soviéticos non veñen e Dussek goberna, aos 15 días aquelo deixa de ser un país do bloque soviético. O 90% da xente de Checoslovaquia, que así se chamaba o país, o que querían era o modo de vida occidental. E iso é o que soubo moi ben a Unión Soviética. Pero a Unión Soviética no ano 68 non está defendendo unha forma de socialismo, está defendendo un bloque, está defendendo uns intereses. É dicir, nesa altura, a realización do marxismo que se produce na Unión Soviética é unha realización moi deturpada. Polo tanto, non convén defendela. No debate Camus, Sartre equivócase nunha cousa. Sartre está defendendo a Unión Soviética porque cree que aínda na Unión Soviética hai elementos positivos socialistas moi importantes. Non, apenas había elementos socialistas importantes e non había máis que represión. Porque, claro, si para implantar o socialismo ou para implantar unha forma de democracia hai que exercer a violencia é parteira da historia. É que algunha vez se fixo algo importante sin violencia? Revolución Francesa, Revolución Soviética, cando era pura. Cuidado, aí tamén donde se equivoca Camus. Polo tanto, o asunto. O que pasa é que a min non me interesaba o socialismo da Unión Soviética, para nada, a min interesábame o socialismo que había nos bolcheviques puros o día que asaltaron o Pazo de Inverno no ano 17, esa é outra cousa que é o socialismo que me sigue interesando. O socialismo, sin socialismo non hai democracia. E a democracia non é democracia se non é socialista, é o noso socialismo. Polo tanto, eu sufrín moito cando foi o de Praga, pero non fun cabeza de chorlito, decatábame que sin tanques soviéticos Praga caía en 15 días. Dussek non tiña nada que facer alí. En canto o de Koestler é un asunto que non ten nada que ver co social realismo, e comprendo, é un asunto que preocupou moito, como non iba a preocupar. E indo a aquelo que máis pertence ao universo do que eu intentei explicar, bueno, eu falei, digamos, da miña soedade, pero, bueno, a misión do intelectual, o intelectual é sempre un tipo que está á intemperie. Si un non ten esta freva, si un non ten esta condición, que deixe de ser intelectual. O intelectual ten que saber estar só. Estar á intemperie, estamos á intemperie. É que hoxe os intelectuais poden decir palabras mayúsculas. Podémolas dicir aquí, pero é que o sistema tamén ten estas burbullas donde podemos decir o que queiramos aquí. Pero máis nada, máis nada. Cando chegan os de Podemos con mensaxes así un pouco excesivos, xa se encargarán os propios de Podemos de recortar a lo Mariano Rajoy a súa propia programática. Aínda así, Podemos é unha das alegrías da miña vida. Quede ben claro, é unha das alegrías da miña vida, porque por eso hai que destituir a Ana Mato, e por eso ahora andan con moito cuidado moita xente. É dicir, a Podemos xa lle debemos moitas cousas. Outra cousa é cando Podemos teñan poder ou anacos de poder, esa é outra cousa. Pero neste momento estamos tendo moita alegría. Certo que cando eu ingresei no Partido Comunista, aparte do Mundo Obrero, que era un periódico máis ben para os obreiros, había unha revista cultural que se chamaba Realidad, donde colaboraba moito Jorge Semprún, e donde xa se debatían as cuestións do realismo, o realismo na Unión Soviética, o realismo occidental, onde se falaba de social realismo, etcétera, etcétera. Pero eu creo que debín de ver entre os 60 e os 70 dous números desa revista, porque, bueno, a Lugo chegaban cando chegaban. Ás veces viño o clandestino que acababa de chegar de París e traíame unha revista ou traíame un libro que me mandaba Santiago Álvarez desde París. Polo tanto, non é por darme pote a min. Bueno, un fai o que pode facer en cada momento. Eu non tiña máis armas que aquela. Eu din o paso de meterme no Partido Comunista porque entendía que moralmente aquelo era o adecuado. Agora estou moi contento de haber dado ese paso. Con isto xa termino. Cando eu sempre digo, eu son militante do Partido Comunista desde hai máis de 52 anos, pero non son comunista. Porque ser comunista é un estado de perfección. Bueno, pero como son novo, dentro de 40 ou 50 anos, se cadra, achégome á condición de comunista. Bueno, entonces temos fundadas esperanzas de que poderemos facer aínda moitas conferencias con este home novo, claro, nesta casa, que é unha casa da liberdade, da palabra libre, sí, iso é evidente, non? Moitas gracias. Hai algunha outra pregunta? Máis preguntas? Espera, Ucha, que aí che vai a tecnoloxía. Unha breve moi directa e, se é posible que sexa contestada tamén esquemáticamente. Que pensa o comunista Alonso Montero do comunista Sartre en canto á súa praxe? Sartre. Ah. En canto á súa praxe. Gracias. Sí, eu cada vez téñolle máis admiración a Sartre, porque Sartre non era comunista, polo menos non era comunista do partido, eh? Pero Sartre era un non comunista que nunca foi anticomunista. Eso era moi importante naquel momento, porque Camus, cando denuncia errores e horrores que hai na Unión Soviética, e tiña toda a razón, por que el, que era tan sagaz e tan intelixente, non denuncia as atrocidades que se cometen no capitalismo? Porque é certo que alí non había liberdade de expresión, pero aquí con liberdade de expresión en certas democracias, non por eso impedimos que millóns de seres humanos morran de fame. Eu teño unha gran admiración, cada vez máis grande, por Sartre, porque Sartre, eu creo que cometía un pouco a inxenuidade de creer que na Unión Soviética había avances socialistas importantes, eu creo que xa non os había. En nome deses avances, el non xustificaba, pero entendía a represión. Non, eu creo que había moito máis represión que avances. Pero en todo caso, Sartre, incluso nunha parcela que parece insignificante da historia da existencia, que é a literatura, bueno, situou o debate donde ninguén o situara. Dice, señores, escribir é unha cousa moi seria. O escritor ten unha responsabilidade social. Quen emite un signo, neste caso unha palabra, en forma de poema, en forma de ensaio, en forma de peza de teatro, en forma de conto, en forma de novela, está contraendo unha responsabilidade. Si ese home ten un predicamento, si ese home ten un prestixio, esa palabra pode ser moi positiva ou esa palabra pode ser moi... Eso ninguén o planteara. Eu non sei se se decataron que neste programa eu fágolles unha pequena trampa ao principio. Poño como lema: de ti aprendí a no hacer de la literatura un instrumento de opresión y de servidumbre. A que parecen palabras de Sartre? Si eu digo que son de Sartre, alguén pode negalo? Pois son palabras de 1813, de Manuel José Quintana, na dedicatoria dun libro de poemas seus a Nicasio Álvarez de Cienfuegos. Este é un Sartre avant la lettre. Eh? De ti aprendí a no hacer de la literatura un instrumento de opresión e de servidumbre. Eu creo que o libro Que es la literatura aínda é un libro que debía de ser de cabeceira de profesores, de periodistas, de investigadores literarios, etc. Eu teño unha gran admiración a Sartre. E noutro sentido, unha gran admiración a Camus. Camus é un moralista máis puro e, polo tanto, aí tamén xoga con vantaxe. Claro, porque cando un se sitúa no territorio da pureza, non permite nin siquera os asasinos delicados, como hoxe se dixo aquí, claro, ten todas as de ganar. Pero na vida hai que lixar as mans hai que manchalas, se non hai cousas que non se van facer. As mans sucias de Sartre. Bueno, estou tamén con Camus. <laughs> Moi ben, hai máis preguntas? Jorge, queres dicir algunhas palabras finais? Creo que as mellores palabras son as do profesor Alonso. No, as palabras do director. Dar gracias a todos. Dar gracias a todos vos por estar aquí, por apoiar estas jornadas, por a vosa participación e simplemente lamentar algo do que eu mesmo me queixo <laughs> moitas veces, que é de non ter tempo para debatir moito máis as intervencións que daban, dende logo, para moitos coloquios moito máis amplios. Moitas gracias. Teño copia. Levo, pero xa mo darás, sí. Así queda todo. Hasmo de volver por si non teño na casa. Sí, levo. Sí, porque para a historia intelectual deste país... Sí. Mañá pago che chamando á academia. Sí, así non, noutro momento, non te preocupes. Bueno, por favor.